Bueno, esta. Bo día a todos. Comenzamos o pleno ordinario do 30 de outubro de 2018 cos seguintes puntos no orden do día. Primeiro punto. Declaración institucional para... Señor presidente, unha cuestión previa, se lle parece, aos membros da corporación. Como saben, falleceu un funcionario da Diputación estes días, falleceu ya o fillo a outra funcionaria e aproveitando tamén comunicar que o pai do alcalde de Navia morreu, diputado. Entón, se os parece ben, guardábamos un minuto de silencio por estas tres familias. Sin problema. Ben, o primeiro punto é unha declaración institucional para a profesionalización da educación social que paso a ler. A profesión de educador e educadora social adquire rango universitario en 1991 coa publicación do Real Decreto 1420/1991 que se orde despois dunha ampla mobilización social reivindicativa do papel relevante deste perfil profesional en desenvolvemento das políticas sociais e educativas. A figura da educadora e do educador social en Galicia e en España é froito da combinación de tres históricas ocupacións: as educadoras e educadores especializadas e especializados, as animadoras e animadores socioculturais e as educadoras e educadoras de persoas adultas. Todas elas diferentes pero converxentes, na medida en que a súa actividade profesional se move nos campos da inadaptación, da alfabetización, da exclusión, da marxinación social, da integración, da capacitación profesional, do desenvolvemento comunitario, etc. Esta figura profesional foi ampliando a súa cobertura de acción, asumindo unha amplitude de funcións que evolucionaron e matizáronse nas últimas décadas co fin de construir unha identidade profesional da educación social. A súa rápida expansión é o reflexo de carácter dinámico, socializador e de transformación social da figura da educadora e educador social. O Ministerio de Educación e Ciencia incorpora de maneira oficial a titulación de Educación Social tras a aprobación do Real Decreto 1420/1991 de 30 de agosto, polo cal se establece o título universitario oficial en Diplomatura en Educación Social, proporcionando desta maneira a formación profesional básica aos futuros profesionais a través da adquisición de capacidades, funcións e competencias adaptadas ao seu perfil profesional e aos contextos sociais onde a educación social está chamada a actuar. Como profesión de carácter pedagóxico que desenvolve a súa actividade nunha gran variedade de contextos sociais, entre os que está o educativo, desenvolveuse un amplo discurso, froito da rica experiencia das e dos profesionais da súa confluencia co mundo académico universitario. Ao que debemos engadir o desenvolvemento das estruturas de participación e regulación da profesión, con colexio profesionais de educación social en todas as comunidades autónomas, en Galicia desde o ano 2001, así como a creación do Consejo General de Colegios Oficiales de Educadoras e Educadores Sociales no ano 2006.
A día de hoxe, o seu papel é fundamental no ámbito dos servicios sociais nun Estado social e democrático de dereito, xa que a súa intervención garante dereitos tan básicos para a cidadanía como son a igualdade e a xusticia social. As e os profesionais da educación social traballan co obxectivo de axudar nun proceso de socialización que é clave para unha sociedade máis equitativa, así como para conseguir o dereito ao desenvolvemento personal que teñen as persoas destinatarias da súa intervención. Melloran competencias e aptitudes, promocionan a autonomía e a independencia, preveñen e compensan déficits e inadaptacións sociais, favorecen a participación activa das persoas en grupos, así como a creación do tecido social e asociativo, promoven o traballo comunitario, numerosas e indispensables funcións nunha intervención social sobre a base da educación e da aprendizaxe. O seu papel no ámbito da xuventude, da cultura, da educación e dos servicios sociais é clave para completar o abanico de disciplinas que desde distintas perspectivas permiten unha intervención social integral, sobre todo en sectores clave como é o dos menores e as familias. Non obstante, pese á innegable contribución ao benestar social e ao recoñecemento da profesión como tal, cuns estudios universitarios que avalan a un colexio profesional que a representa, a falta de regularización da educación social fai que non estén claros os límites e o alcance da mesma, tanto nas entidades públicas, nas entidades privadas, como no terceiro sector. Este descoñecemento implica que con frecuencia se asignen a outros profesionais do ámbito social funcións propias das educadoras e educadores sociais. Estas circunstancias poñen de manifesto a necesidade dunha regulación da profesión da educación social como instrumento que visibilice, dignifique e reivindique o seu papel como axente de cambio na nosa sociedade. O colectivo de educadoras e educadores sociais, así como outras cidadás e cidadáns, teñen presentado multitude de solicitudes de petición de regularización da profesión e do dereito á educación social a través dunha lei. Moitas entidades e institucións manifestaron tamén o seu apoio a esta iniciativa. Por todo isto, a Deputación Provincial de Lugo declara a necesidade de que dende a Xunta de Galicia se proceda á regularización da educación social en Galicia a través dunha lei galega do dereito á educación social, así como que dende o Goberno de España se desenvolva unha lei de regularización do dereito á educación social a nivel estatal. Lugo, 25 de outubro de 2018, firmado por todos os representantes dos grupos políticos da Deputación. Segundo punto. A aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 25 de setembro de 2018. Non sei se hai debate. Unanimidade. Terceiro punto. Comezamos a parte resolutiva. Dictámenes da Comisión de Goberno Interior e Relacións Institucionais. Asunto número 3, proposta de ratificación. Se procede da resolución de presidencia de 3 de outubro de 2018 relativa á comparecencia no recurso contencioso administrativo número 4283/2018 e conversión do acordo plenario obxecto do recurso. 6 minutos o representante do Goberno. Moi bons días, señor presidente, deputados, deputadas, medios de comunicación e aqueles que nos están a seguir por streaming. Hoxe o Goberno da Deputación Provincial, actuando con total e absoluta responsabilidade, vese na obriga de traer este pleno, como así fixo nesa comisión informativa, unha proposta de conversión do acordo de aprobación do seu regulamento orgánico. Para que todo o mundo entenda, a proposta que hoxe se trae aquí trátase da conversión dun acto nulo ou anulable, que é unha técnica mediante a cal se consegue que un acto que é inválido poida producir efectos válidos, según se recolle no artigo 50 da Lei 39/2015. Esta conclusión extraese dos informes tanto da asesoría xurídica como da Secretaría da institución a raíz da interposición dun recurso contencioso administrativo ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza contra a aprobación de citado regulamento. A interposición do citado recurso foi notificada o 1 de outubro e veu acompañada dunha dilixencia na que se outorgaba á Deputación de Lugo un prazo de 10 días
para opoñerse á medida cautelar solicitada polos recorrentes, o que motivou xa que logo, dada esa urxencia, que o presidente, de acordo co establecido no artigo 34.1, letra I, da Lei de Bases de Réxime Local, na que se di literalmente que o exercicio das accións xudiciais administrativas e a defensa de imputación en materia da súa competencia, incluso cando se houbere delegado noutro órgano en caso de urxencia en materias de competencia do Pleno, en este último suposto, dando conta o mesmo na primeira sesión que se celebre para a súa rectificación, visto isto, aprobara un decreto no que ordenaba a comparecencia da Deputación no recurso contencioso a través da asesoría xurídica, a remisión do expediente ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e o emprazamento de todos os interesados. Extremo que hoxe tamén traemos aquí no marco desta proposta. Isto trátase de actuar con total e a máxima lealtade ao Pleno. Por eso se lle encomenda a asesoría xurídica, parece lóxico que se lle encomende a asesoría xurídica dada a premura na que isto se realiza. Fáganme caso, a conversión é a mellor saída que todos podemos ter a este esperpento no que se ten convertido a aprobación do regulamento. Non porque o diga eu, nin tan sequera porque o diga o Goberno provincial, senón porque o din os informes pertinentes e que estou seguro que todos teñen na súa posesión. En ambos casos, desos informes que estou seguro que todos leron, destácase por riba, e máis aló de entrar no fondo da cuestión debatida xa ata en 8 ocasións, polo cal está máis que debatido, que a súa proposta de regulamento orgánico omitiu totalmente o procedemento de elaboración e aprobación dunha disposición de carácter xeral, o que supón unha quebra fundamental do mesmo. Esa aparente vulneración do procedemento de aprobación das normas é de tal magnitude xa que nin respeta a aprobación provisoria nin a preceptiva información pública dos días 30 hábiles. Pola contra, o que hoxe se ofrece aquí é unha alternativa que hoxe presentamos e que levamos tamén, como dicía inicialmente, a esa comisión informativa. A aprobación da conversión garantiría transformar o acto de aprobación definitiva do Regulamento Orgánico Provincial nun acto de aprobación inicial e continuar así coa tramitación do procedemento, sin vulneralo e, polo tanto, sin consideralo inválido. E, polo tanto, esta é a proposta que hoxe traemos aquí, que defendemos e creemos que a proposta que con maior lealtade este Pleno se pode traer, que ofrece garantías e unha saída digna a todos os que estamos aquí hoxe. Moitas gracias. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente, por deixarme iniciar esta ronda neste Pleno. Despois de escutar ao portavoz do Partido Socialista, a verdade que quedo, non sei se desnortado, si lixeramente sorprendido. Pero vanme permitir que faga unhas pequenas digresións sobre o que pasa nesta Diputación Provincial, que parece ser que é un esperpento. E aí podemos coincidir todos, pero obviamente os esperpentos veñen propostos sempre incitados polo grupo que goberna. Mire, fai 40 anos, vamos a celebrar 40 anos da Constitución, e os que somos partidarios do régimen do 78, eso que algúns ahora denostan, pero que permitiu a época de maior desarrollo e prosperidade deste país, cando viñamos do régimen anterior, porque nos habíamos criado ali e habíamos estudiado, pois tuvemos que poñernos ao día sobre que era a democracia. Que era a dereita, que era a izquierda, porque obviamente todo eso non se debatía ali. Entón, a Editorial Destino fixo unha publicación, uns opúsculos, que explicaban claramente que era a democracia, que era a dereita, que era a izquierda, que imagino que pasarían a mellor vida. Eu tamén lle los prestaba, pero hai que lelos. Para algúns ler é bastante complicado, pero, bueno, eu remitiríos que probablemente hoxe en Internet haxa tamén medios e recursos para saber o que é a democracia. Porque, obviamente, aquí ustedes non se enteraron como funcionan o sistema de maiorías e de minorías, e o que están facendo é oposición á oposición. O sea, é a primeira institución deste país que eu conozco nos 40 anos que levo aquí en política, donde o grupo de goberno leva sistemáticamente aquilo que non lle gusta ao xulgado. Debemos de ter 5 denuncias xudiciais do grupo de goberno contra a oposición. E é verdad que se coa teñen razón. Non lles quero limitar o dereito a recurrir, nin a que vayan a donde consideren mellor. Pero tamén é certo que cando estaba preparando isto, pois
procuro non moito, pero informarme, e vin que por parte de membros do Grupo Socialista ou do Goberno Socialista, pois protestaban e decían cousas como isto. El PSOE llevará al próximo pleno del Congreso una reforma del reglamento para evitar bloqueos de la tramitación de las leyes. Algo que a maioría que está nesta Diputación fixo. Levar un regulamento no que ustedes nos estuveron toreando durante 3 anos, tomándonos o pelo literalmente, que tuvo que ser aprobado por urxencia porque ustedes non cumpliron nin unha sola vez ningún dos acordos que se tomaron sobre a actuación ou redacción dese regulamento. Incluso non dudaron en recurrir a argucias xurídico-administrativas para tratar de boicotealo. Entón, se fan o favor, pois é bon que lle fagan caso ao Grupo do PSOE de Madrid, que algo lles terá que decir. Pero é que non é só iso. A vicepresidenta le pide a Casado que sea un patriota, respete la mayoría absoluta del Congreso y no trabaje contra España. Eu voulles pedir o mismo, pero a nivel provincial, que sean patriotas, que defendan os intereses da provincia, que respeten a maioría absoluta que hai nesta Diputación e traballen por esta provincia. Feito aí, non vou a falar do que dice aquí o portavoz do Partido Socialista de argucias, perpento, tan malo non debe de ser cando tratan de amañalo. Cando veñen agora con esta revocación para tratar de amañar eso que non fixo mal a maioría que aprobou o reglamento, que o fixeron mal ustedes con premeditación e alevosía, porque se frotaban as maus pensando que non cumplindo o que lle dicían os informes dos 2 secretarios, outra cousa é o contido. Estarán de acordo, non estarán, xa dirá o xulgado o que teña que dicir cal é correcto e cal non. Pero, obviamente, os 2 informes que lles emitiron os secretarios, un con bastante tempo de antelación, un en 2017, en marzo, tuveron tempo a léelo, nos puntos isto poñía en relación á tramitación, conformidade con tanto polo artículo 49 da Lei 785, aprobación provisional do quórum, información pública, resolución, o sea, explicáballelo claramente. O mismo volvía a repetir un informe do secretario que non se nos pasou cando se debatiu por urgencia, pero que estaba feito unha semana antes. Non está o secretario aquí para dar fe, por desgracia, pero poñía claramente ao final. O divandito acordo que terá consideración da aprobación inicial deberá publicarse, etc., o período de 30 días de información pública, o mismo que decía outro secretario. Este informe, eu non sei se lle chegou a algún grupo, a mí non me chegou. Tuve que facer con él pedindo a documentación para este pleno. O sea, que ustedes, intencionadamente, omitiron este informe e ahora dicen, non sei a demanda que todavía non a vin, de que nosotros omitimos os pasos. E é certo que a unha emenda deste diputado no escrito poñía un plazo de publicación de 10 días e que entrara en vigor o día seguinte, como debe de ser calquer publicación, pero obviamente, si coada se me olvidou dicir, respetando os trámites administrativos xurídicos que lle corresponden a calquer tramitación e que, repito, lle reiteraron e lle dixeron por activa e por pasiva os secretarios desta institución. Por certo, plazo que tampouco cumpliron, porque publicaron o regulamento mes e pico despois cando lles pareceu. Que pasa? Que porque pasa en esta institución, ou pasaba, esperemos que non se repita, que cando hai un problema de tipo administrativo ou xurídico, os servicios da Cámara, neste caso desta Diputación, pois teñen que corregilos e comunicalo e dicilo. E agora veñennos co seguinte paso. Presentan unha demanda 8 dos 2. 2 non sei por qué, será porque un é presidente e teria que cumplir o acordo e outro será porque firma os papeles. Eso non nos lo explicaron. E esos 8 diputados frótanse as maus con toda a razón, que, repito, que presenten os recursos que queiran. Van ao Tribunal Supremo a presentar unha demanda contra o regulamento. Pero isto aquí que algo debeu de pasar que a están, e perdóneme a expresión, envainando. Veñen con unha revocación. Que ten, polo que dice algunha xente, e se escuita polos pasillos, unha intencionalidade política clara, que é que este regulamento non entre po debate de presupostos, porque, claro, se hai que atenerse a eso, a mí dame igual debatir os presupostos co anterior regulamento que con este. Pero esas son as maniobras dilatorias destes señores que se especializaron básicamente en eso.
Por que os usanan? Pois, obviamente, eu entendo porque hai unha responsabilidade clara, non sei se do grupo de goberno, se do presidente, se de algún funcionario. Porque eu ainda non encontrei, nin se me pasou, o decreto que mandou publicar ese regulamento. Non sei se existe, se non existe, porque, bueno... Vai rematando. A información, gracias, eu pediría o mesmo trato que outras veces lle dá a outros diputados do Grupo Socialista. Eu entendo que non lle guste o que lle digo, pero, bueno, a realidade é iso. E o que fan é demandarnos, o Grupo de Goberno demanda a oposición, e ponnos os abogados, con todos os respetos por servicios xurídicos. Este explíquelle a un señor desta provincia, un paisano, que eu o denuncio e lle vou poñer o abogado que o vai a defender. Probablemente o tío xa se entregue e diga, non fai falta ir ao xulgado, xa me dou. Pois eso é o recurso que hai aquí, porque hai un conflito claro de intereses. Eu creo que incluso debían de os membros do Servicio Xurídico haber aplicado a incompatibilidade, porque tivemos unha xunta de portavoces da que non se quixo levantar acta tampouco, Non interesaba levantar acta, non se pode, non o sei, xa o dirá o señor secretario. Que pasa? Que fan o Servicio Xurídico da Diputación? A quen defende? O grupo de goberno que demanda ou o grupo maioritario que lle queren tirar unha proposta aprobada aquí de acordo ca legislación vixente e ca maioría compara. Que mo expliquen, porque cando nos pedimos... Vai rematando. Sí, 2 minutos. En No, Suplusa... 2 minutos é o que se pasa, 2 minutos e medio. Bueno, se mantén a mesma norma para todos, paro xa. Ahora, 2 minutos para todos máis. Xa yo contarei no próximo turno. Que, por certo, voulles pasar unha proposta para evitar que haxa novas argucias políticas, que haxa máis dilacións, que é o que xogan ustedes, a ver se acaba a legislatura, que se vai acabar, estén tranquilos, quedan poucos meses, para incluir na proposta do goberno. Se así votaría a favor e se non votaría en contra. Xa se entregache. Vale, venga, gracias. 6 minutos o BNG. Nada, moi breve, non necesitamos os 6 minutos porque isto xa está debatido, largo e tendido e creo que non hai moito máis que dicir. A fin de contas, aquí vense a constatar aquilo de que o mal empeza, mal acaba, non? No de BNG sempre mantivemos que un regulamento que fora aprobado no seu día, e xa hai anos de iso, por unanimidade, calquer cambio que se fixera tiña que facerse con unanimidade. En que isto non ocorrira, non lle estou botando culpa só, neste caso, ao Partido Popular e ao señor diputado non adscrito, senón creo que tamén o Goberno tuvo a súa culpa por non intentar chegar a ese consenso antes de que esta ruptura se producira. Eso non xustifica que unha parte deste pleno intente impoñerlle un regulamento a outra parte. Para nada, co cal nós non podemos estar de acordo con ese tipo de actitudes nin de funcionamento. Insisto, un regulamento aprobado por unanimidade ten que ser modificado por unanimidade. É a única maneira posible de que o regulamento sexa para todos. Se non xa só un regulamento para unha parte. Non hai volta de folla e iso non ten ningún tipo de discusión. Ao mesmo tempo, tamén temos que dicir que no regulamento que se aprobou, no seu momento votamos en contra, ainda habendo artigos cos que podríamos estar de acordo, evidentemente, hai outros que non só non estamos de acordo, senón que creemos con toda a sinceridade e con toda a humildade da nosa opinión que contradín a propia norma xeral, a propia lei xeral, que van contra o que é, a parte de contra a ética política, contra as leis xerais que regulan o funcionamento das administracións locais neste caso. E logo, para rematar, eu entendo o razonamento ou as dudas que pode ter neste caso algúns diputados coa propia asesoría xurídica da Diputación, pero eu considero, pola experiencia que dentro do BNG tivemos con eles, que hai que ter plena confianza no seu criterio e se eles consideran que poden defender os intereses da Deputación con independencia das presións duns e doutros, pois que o fagan. E estou convencido, ademais, que se eles consideraran que eso non é así, cuidirían e se apartarían e deixarían, se inhibirían, por así decirlo, e deixarían que foran outros que defenderan os intereses. Estou convencido, pola experiencia que temos con eles, da súa profesionalidade e que o farán desa maneira. Se consideran que non son independentes para actuar, que non actuarán. Estou convencido deso. En principio, parecenos ben a postura, a proposta que fai o Goberno neste caso. Seis minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bueno, bons días a todos. Bueno, decía o señor Martínez que estaba desnortado coa intervención do señor Rivera. Nós non estamos desnortados, estamos absolutamente abrallados, porque maior exercicio de hipocresía e de cinismo é imposible.
En primeiro lugar, estamos a falar do que é un auténtico dislate, unha chapuza do principio ao final en todo este asunto, feito exclusivamente por o Partido Socialista e por os representantes do Partido Socialista nesta institución. Que hai dúas opcións, ou fan como unha argucia intentando que non se cumpran nesta legislatura os acordos que democráticamente toma este pleno, o cual está no límite do fraude da lei e tamén da ética mínima dun diputado, ou a segunda, simplemente que estamos ante o exército de Pancho Villa na casa de Tócame Roque, que pode ser a segunda opción. En todo caso, o tema do reglamento é un tema que é fácil de analizar. No 2017, este grupo xa iniciou e propuxo neste pleno a renovación e a modificación do reglamento. Por qué? Porque hai uns datos absolutamente obxectivos que así o benefician. En primeiro lugar, tiñamos un reglamento que non estaba axustado á legislación e aos cambios e ás modificacións legislativas en moitos asuntos. En segundo lugar, estamos, desde logo, nunha legislatura especial, nunha legislatura na cal hai un goberno en minoría que nace dunha moción de censura feita ao grupo de goberno que o partido e o grupo provincial que ganou as eleccións, que se rompe os 2 meses, que estaba sustentada simple e llanamente en acordos entre persoas a título privado e que nunca se deu acabado de explicar. Que pasa? Que con esa situación, lóxicamente, é lóxico que o pleno desta Deputación teña un carácter reforzado e con a capacidade para controlar este goberno en minoría. Que iso, no fondo, é o que lles molesta. Así o demostraron tamén en Suplusa, onde xudicializaron os acordos do Consello de Administración, onde xudicializaron os acordos da Asamblea Xeral, e a mesma estrategia a montan aquí. De que se trata? Trátase de impedir a toda costa que se cumplan os acordos democráticos deste pleno por maioría absoluta. Non podemos estar de acordo co que dice o BNG de que este acordo tiña que ser por unanimidade. Eso sería o ideal, pero moi poucas veces se consigue eso, e tamén eso xustifica o dereito a veto das minorías. Cunha persona que non este de acordo xa non se pode aprobar logo un reglamento, nin unha lei. Non, eu creo que en democracia son as maiorías as que deben, lóxicamente, impoñer os seus criterios. Por lo tanto, dice o señor representante do Partido Socialista, isto traémolo como un exercicio de responsabilidade ante a súa chapuza. Dice que isto é un esperpento do acordo do pleno. O esperpento do acordo do pleno non foi tal. O pleno acordou unha proposta de modificación. Foron vostedes, o señor presidente, vostede mismo como firmante dos seus decretos, que nes incumpliron o acordo do pleno e que nes fixeron unha chapuza cunha mala tramitación, cunha mala calificación do acto e cunha mala publicación, tratando como un acto definitivo que era un acto provisorio. Por lo tanto, en que estamos? Despois fala, non é que tivemos coñecemento dun recurso. Home, non tiveron coñecemento dun recurso a través da notificación dos servicios xurídicos desta Diputación. Foron vostedes os que presentaron o recurso. É certo que encima facendo unha trampa, porque non o presentaron todos. Presentan 8 diputados e quedanse 2 na retaguardia. Para que? Para poder agora tomar este tipo de decisións e estar nunha batalla política ou xudicial dos dous lados, o cual, polo menos, moi ético non é. Non é normal que oito diputados do Partido Socialista nesta Diputación estén recurrindo un acordo da Diputación e 2 se queden do lado da Diputación para levar o tinglao adiante. Ético non é. Entón, que nos pode pasar? Pois que agora nós temos que votar o que é unha chapuza de vostedes, o que é unha estrategia ou simplemente unha incapacidade para xestionar con un mínimo de rigor e unha falta de ética importante nun asunto como este. Entón, atopámonos agora que temos que elexir, xa non sabemos se é peor o remedio que a enfermidade, porque con estes recursos, tal como fixeron en Suplusa, o único que pretenden está claro que é, pois que non se cumpran os acordos dos órganos colexiados maioritarios, que non se faga exercicio da democracia, que é o que pretenden, pero encima facendo trampas, porque recurran logo todos, creen un pleno extraordinario e que o pleno extraordinario faga unha proposta con respecto a iso, pero non o fixeron. Resulta que o señor presidente, que está dos dous lados do exército, resulta que xa fixe un decreto, e agora nós temos que convalidalo, temos que ratificalo. En calquera dos dous posicionamentos xa non funciona ben esta casa, porque se non se ratifica o decreto, que pasa? Pois que queda un acto que en principio é nulo e que probablemente os vai a beneficiar xudicialmente a vostedes, que son os recurrentes. Eso ratificamos, volvémonos atrás e resulta que era un reglamento que xa tiña que estar en vigor, tanto tiña que estar en vigor que despois vamos a tratar nun punto xa a aplicación do novo que se está aplicando no reglamento, que resulta que nos retrotraemos e volvémonos á aprobación inicial e temos que poñer e volver ao público. Resumo,
un auténtico despropósito todo. Resumo, un despropósito e dúas posibilidades. Ou que vostedes non actúen legitimamente e sean uns auténticos fraudulentos no exercicio da lei, ou que vostedes sean uns chapuzas impresentables. E máis aínda para vir a presumir de exercicio de responsabilidade, dice o señor Rivera, o señor que firmou o decreto. Exercicio de responsabilidade. Home, un pouquiño de seriedade. Temos coñecemento tamén aquí da presentación dunha emenda por parte do deputado non escrito, no que basicamente o que se intenta é que xa que temos que volver atrás nun acordo que debía ser xa en vigor, debía estar en vigor e que foi aprobado lexítimamente, insisto no de lexítimamente, porque que este reglamento ven do ano 17 e este grupo foi o máis interesado en intentar sacalo por unanimidade. Pero se se boicotea por parte de un, de dous ou de 12 deputados o traballo, non se pode aspirar a unanimidade, nin se pode proñer, como pron o BNG, como o sumum. Non é que se non hai unanimidade non hai novo reglamento. Non, señores, é que eso conleva que as minorías, supoño que estarán pensando en vostedes mesmos, teñen exercicio de veto. Porque con un ou dous que estén en desacordo xa non se pode tomar un acordo maioritario, pois non podemos estar de acordo con ese plantexamento que fai o BNG. Sei que os beneficia, pero nin é xusto nin é legal. Polo tanto, e resumindo, volvendo á emenda do deputado non escrito, bueno, basicamente o que vemos é que tenta que xa que temos que volver atrás, non que era un acordo definitivo, isto se faga o máis rápido posible, tentando que na tramitación se cumplan unha serie de plazos o máis rápido posible, o cual nos parece correcto, e ben, en ese sentido, sí que estamos de acordo en apoiar esta emenda. O que sí que é certo é que con respecto á posición definitiva con esta chapuza, o Grupo Provincial do Partido Popular debe absterse. Debemos absternos simple e llanamente porque non podemos convalidar o que é un auténtico desastre. Además, é unha estrategia super repetida. Xa a fixeron en Suplusa. Ustedes denigran os acordos das institucións, parecendo que todo se pode xudicializar, co ánimo único e exclusivo de acabar a legislatura sin cumplir os acordos que se toman. Unha estrategia, bueno, pois eso, no borde da democracia e no borde da política. Vai rematando. Por eso, xa para rematar, o que está claro é que ratifíquese ou non ese acordo, se se ratifica, gánase seguridade xurídica, pero pérdese todo o que levamos avanzado, que supoño que era o que pretendían, e se non se ratifica, atopámonos nunha situación pois dun acto en principio que é nulo ou anulable e que vai a pecharse en falso e que os vai a beneficiar xudicialmente porque son vostedes os que recorren contra os acordos. Encima, criticamos dunha forma moi escandalosa a súa doble ética de que 2 deputados recurran 8 e 2 se queden a gardar o galiñeiro. Xa saben, os zorros non poden gardar das galiñas e non poden estar dos dous lados do pleito, señores. Por o tanto, parecenos un auténtico despropósito, é un sumum máis a súa estrategia de impedir nesta legislatura unha legislatura fallida dun goberno en minoría que simplemente non quere cumplir os acordos democráticos que toman as institucións na provincia de Lugo. 3 minutos o voceiro do goberno. Bueno, eu despois da intervención do señor García chego a unha conclusión e a vista tamén da emenda que se presenta aquí, que o señor García era dos que faltaba as clases de Dereito Administrativo, ainda que non me extraña, porque no seu partido hai moitísimas persoas que fixeron iso, entonces ven sendo habitual. Isto que ven aquí é prácticamente o que lle estamos propoñendo nós, e insisto, até en 8 ocasións, contando que a de hoxe, se ten debatido este tema. Penso que vai sendo hora de facelo. Botan vostedes as maus á cabeza a hora de falar acerca do regulamento e das voltas que se ten dado aquí, pero aquí non houbo consenso. 13 diputados impuxeron un regulamento orgánico, a pesar das advertencias. Convértense, erixen sobre aquí, nos máximos representantes da legalidade, cando vostede sabe perfectamente que esta proposta que aquí fan é para sortear esa vulneración do procedimento
que vostedes deliberadamente, a pesar dos informes en contra de Secretaría, levaron a cabo. Advertíuselles, preguntóuselles en moitas ocasións se isto se trataba de unha aprobación inicial ou era unha aprobación definitiva. Vostedes, incluso a súa voceira, dixo remítanse o establecido no regulamento, un regulamento chapuceiro, un regulamento que non cumple e que vulnera total e absolutamente o procedemento. Por iso entendo que os meus compañeiros tiveran que actuar desa maneira e que o presidente, que sempre respeta o que lle din os informes das distintos departamentos desta casa, especialmente os xurídicos, a asesoría xurídica, a secretaría, actuara desa maneira. Ademais, aclárense, porque unhas veces critican que non se cumpren os acordos plenarios e outras veces, cando se executan, tamén os critican. Non teñen solidez nin base nas súas argumentacións. E insisto, cando a asesoría xurídica intervén faino porque o ten que facer. Parece de recibo e creo que ninguén pon en dúbida o traballo que leva realizando esta asesoría xurídica e non defende a ningún grupo, defende o pleno os intereses da institución, eso que quede claro, igual que está facendo moitos concellos que temos sobrados exemplos donde se defenden a plenos de distintas entidades municipais. Ademais, nun contexto, insisto, no que se vulnera ese procedemento, no que se dispón de informes contrarios e negativos de Secretaría, no que non se respetan os trámites en orden á información pública dos 30 días hábiles, que é o que vostedes están apoiando, tanto o deputado non adscrito como vostedes, nesta emenda, pois a verdade que parece que están recoñecendo que vulneraron ese procedemento. De verdade que comprendo ante esa situación a actitude que se adoptou aquí. A proposta que se trae é para, de alguna maneira, que vostedes asuman ese erro, que vostedes traten de rectificar. E, ademais, tamén, para finalizar, tamén decir unha cousa, que lles quede claro, definitivamente, que a democracia está moi ben, que a Constitución está moi ben, pero hai unha cousa que di a Constitución e hai que lela, non só mencionala, que o respeto ao ordenamento xurídico é importante. E por eso, cando existen informes, existen normas, existen regulamentos que establecen determinadas cuestións, tamén hai que respetalos, porque ao mellor algúns non somos dos 70, somos da terceira ou cuarta xeración, pero creo que nos merecemos o mesmo respeto que os demais. Moitas gracias. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. 3 puntualizacións. O sea, que non lles gusta o regulamento xa o sabemos, pero chegamos a este regulamento porque ustedes durante 3 anos fixeron filibusterismo político total e absoluto e agora fan de bomberos pirómanos. Esa é a realidad. Durante 3 anos estuvo suspedindo aquí que se discutira, que se crearan comisións. Hicieron nin puñetero caso. E agora queixense de que se aprobou pola outra vía. Pois mire, terán que cargar con ela. Porque o filibusterismo e a obstrucción partiu de ustedes. Claro que hai que respetar a lei, pero son ustedes os que non a respetan. Porque, mire, hai no procedimento administrativo, eu non quixera aquí someter, como dixo en marzo de 2016 o señor secretario, a un estrés xurídico administrativo, porque non vai esta guerra con usted. Pero, obviamente, na propia legislación, la Lei 39/2015 fala de declaración de lesividade de actos anulables, la revocación de actos e la rectificación de errores. Está previsto na lei. Isto é o que dice a lei. E isto é o que teñen que respetar. E hai que chegar a isto. Por qué? Porque ustedes actúan con mala fe. Frotábanse as maos. O día da xunta de portavoces, o presidente estaba exultante, porque iba a tirar o regulamento. Claro, se aquí hai unha vulneración do procedimento que 2 secretarios en informes lles dicen o que hai, inda caixa un error dos proponentes que pode haber. Eu non son experto xurídico, podo meter a pata, pero noutras institucións, outras diputacións, outros concellos, cando hai esos errores, o secretario do Servicio Xurídico, con quen corresponda, dice, non, mire, é que aquí usted ten un error nesta emenda ou nesta proposta, que hai que seguir este camiño. E iso é o que tiñan que haber feito vostedes. Porque sabíano, porque tiñan 2 informes do secretario que dicían o procedimento. Quizás nos non lemos o suficiente e nos enteramos. E a proposta hasta podía ter mala fe. Pero para iso estaban ustedes para solucionalo. E isto vai ter responsabilidades. Ou debe de telo. Que algún responsable hai de que non se cumprirá o trámite e que non avisara. Porque, repito, o expediente sigue faltando unha cosa. Eu coincido co bloque que pido ahora unanimidade. Vou dicir, o señor Ferreiro non ten por que sabelo.
Pero este grupo, a maioría, xunto co Bloque, cando gobernamos nas pasadas legislaturas, aprobamos un regulamento con 13 votos e non pasou nada. Ni nadie se raspou as vestiduras. Sí, grupo do Bloque e Partido Socialista, cando era socialista. Agora parece que non son e están os socialarribistas. Claro, porque hasta me quixeron quitar da página web os anos que había votado no partido. Tamén lles molestaba. Bueno, deixemos eso, sigamos co que hai aquí, porque senón Don Lino vai se me enfadar e non é cousa de que se me enfade. Porque falaba o portavoz do Bloque de que tiña confianza nos servicios xurídicos, eu tamén, pero non teño confianza no goberno. E que aquí hai un conflito de intereses claro, pois dice o propio informe da asesoría xurídica cando o Suplusa lle pide que represente a Suplusa, órgano da Diputación, e a propia Diputación nun pleito que, por certo, non vou dicir se chegaron a un acordo ou non Bloque e PSOE, pero cule bastante mal, donde o que se lle dixo aos servicios jurídicos da Diputación foi que non se presentaran. Que garantía temos nosotros agora de que o grupo de goberno que nos nombra abogado lle diga, bueno, olvidaivos ese día, habrá un problema e tal, e non vallades a defender a Diputación, porque xa o fixo. E usted sabe deste pleito, señor Ferreiro, e o presidente tamén, e do amaño posterior tamén. La Diputación Provincial de Lugo non compareció. Pois decidió non comparecer para beneficiar al interés de alguén. E entón aquí dícese, por parte do Servicio Xurídico. Vai rematando. Sí, 2 minutos. A prestación do servicio en calquera das súas órdenes cando iso podese orixinar conflito de intereses coa propia Diputación ou co outros destinatarios. E rexeitan a encomenda realizada pola Sociedade Urbanística Suplusa, que é unha sociedade da Diputación, donde obviamente non teñen maioría absoluta e iso é o que lles molesta, como aquí, e devolvenos a documentación. O sea, había un conflito de intereses para defender a Suplusa e a Diputación que incluso hasta podían ser coincidentes, pero non lles interesaba porque siguen ca criminalización da oposición e, sobre todo, deste diputado. E xa para rematar, a emenda que poño, claro que é o que dice a lei, pero por que presento eu? Home, mire, porque me engañaron polo menos 3 veces xa. Si conto mal, si coa algunha máis, e algunhas con papeles firmados, e non os cumpriron. Entón, como me vou fiar de ustedes? Non podo, porque tampouco fixeron para subsanar os errores. Entón, o que pido é que desta proposta se quite, señor secretario, o parágrafo primeiro, en el supuesto hasta extremos, é que se incluya na proposta desde que el plazo máximo de 5 días hábiles hasta su entrada en vigor. Suprima o primeiro párrafo, non? Hasta o parágrafo final. Vale. Gracias, señor presidente, e bos días. 3 minutos o vocero do BNG. Nada, tampouco os vou necesitar, porque de feito non tiña pensado intervir. En todo caso, só matizar unha cousiña, non? Non é intención do BNG para nada vetar nada. É máis, cando se falou desto noutras ocasións, incluso chegamos a decir que a nós valeríanos o acordo dos grupos maioritarios. En xeral, salvo, lóxicamente, que de alguma maneira se vulneraran os dereitos que pudera ter, neste caso, as minorías, non? Pero, en principio, respectando as minorías, que estou convencido que ningún dos dous grupos tería intención de non facelo, valeríanos incluso o acordo de 23, de 2/3, por exemplo, cheguei a dicir eu aquí neste pleno que nos valería. O que non pode ser é que a mitad máis un e o impoña a outra mitad. Home, eu non son, é a primeira legislatura que son diputado, non? Vai me chega, ademais, polo que se ve. Pero eu todas as informacións que tuven ata agora, ninguén me dixo o contrario. O pleno actual regulamento orgánico deste pleno foi aprobado por unanimidade e negociado por parte do Partido Popular polo señor Barreiro. Foi o que sempre se me dixo a min. Podo estar equivocado que non foi un testigo directo, non? Pero, bueno, aquí o meu compañeiro foi membro da comisión que negociou ese regulamento orgánico que foi aprobado por unanimidade de todos os grupos neste pleno. Evidentemente, ao largo dunha legislatura hai moitas cousas que hai que aprobar por maioría simple. Pero hai outras, e é o que nós defendemos, que ten que ser maioría cualificada. Evidentemente, ao mellor non pode ser por os 25 diputados, pero pode ser por 23 ou por 22. O que falábamos sempre dos 2/3, non? Cando interesa, si se pon esa maioría cualificada. Por exemplo, para cambiar a Constitución necesitase un porcentaxe maior que a maioría absoluta, porque se supón que
a mitad máis un dos diputados do Parlamento Español non deben impoñerlle unha Constitución ao resto da poboación. Por eso están as maiorías reforzadas. Pois nós opinamos o mismo, exactamente o mesmo, para o regulamento orgánico desta institución. E díxeno antes, non só responsabilizo a quen aprobou, senón tamén ten moita responsabilidade, neste caso o Goberno, que non convocou as comisións axeitadas ou os organismos que fosen para intentar chegar a un acordo para ter un novo regulamento. Que logo, despois de intentarlo, non se chega, pois xa miraremos que facemos. Pero, en principio, cando menos, intentar facer o posible e o imposible para que ese regulamento seña unánime. E se isto vai para diante, se ao final se saltan todos os problemas xurídicos, etc., ao final vai ser un regulamento hasta que haxa outra maioría que vai a cambiar, porque non vai valer a ninguén que teña unha maioría na seguinte legislatura, nin a un nin a outros. Co cal é unha tomadura de pelo, porque se os que agora propoñen este regulamento para a próxima legislatura teñen maioría absoluta, van a cambiar porque non lles interesa que o pleno teña eses poderes. E ao contrario, exactamente igual. Co cal, señamos serios, sentémonos dunha vez, iba a dicir unha palabra malsonante, de unha vez, e fagamos un regulamento que non só sexa para este ano que queda, ou para estes meses que quedan, senón que perdure no tempo igual que perdurou o anterior, por favor. Que hai un poquinho de seriedade de sentido común, porque é unha tomadura de pelo a todo o mundo que esteña vendo esta situación, caramba. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bueno, eu, en primeiro lugar, votamos moito de menos que en vez de ese exercicio de prepotencia que fixo o deputado do Partido Socialista non empezara esta ratificación do erro do señor presidente por unha disculpa do propio presidente, que é o responsable de todo este erro na tramitación. Poderá ser polas dúas cousas, ou porque se equivocou, que é humano e hasta seguro que o entenderíamos, ou a outra versión, que é a que menos nos gusta, que non deixe de ser unha estrategia. O único certo é que cando cheguen as sentencias, os autos e demais deste pleito, que lideran os socialistas de ambos lados, poñerá recurso contencioso administrativo interposto por o señor Álvaro Santos e outros contra a Deputación Provincial representada por o señor Darío Campos e outros. É dicir, están vostedes como aqueles nenos que van xogar ao fútbol e levan o balón e xogan cas súas reglas porque senón sacan o balón. Iso é unha trampa. Iso é unha trampa. Este funcionamento é absolutamente tramposo. E o único problema é que, ademais, denigran a institución como fixeron con Suplusa. Rebaixan tanto a imaxe das institucións que as seus loitas de poder, as súas ganas de incumplir os acordos e que a súa estrategia de impoñer un goberno minoritario a maioría das competencias que ten este pleno, que somos o fairreír de todos. Si é certo que despois a culpa non é de nadie, sempre é de Feijóo, da Xunta, que nos maltrata a Lugo, pero aquí nin Feijóo nin a Xunta. Aquí é unha auténtica chapuza todo o que se fixo, todo o que se fai, e quen sale perxudicada esta institución, o pleno desta Diputación, como foi o Consello de Administración de Suplusa, como foi a Asamblea Xeral de Suplusa e demais, que acaban vendo os ciudadanos unhas institucións absolutamente mancilladas, manoseadas polos intereses políticos e personais do grupo de goberno e que se saltan acordos que en principio tiñan que estar en vigor porque democrática e legalmente tiñan que estar en vigor, e atopámonos con estas estrategias que se vulnera eses acordos. Por lo tanto, mantemos a abstención, pero en ningún sentido político, porque dannos a elexir entre o malo e o peor, e sendo vostedes os responsables e quedándose vostedes dos dous lados do pleito. Unha auténtica vergonza para a calidade e para a imaxe desta institución. Un minuto para rematar. Dicen ali por as miñas terras, señor García Comedo é libre. Entendo o sentido do voto desta abstención. E lle expliquei por qué. Vostede, como licenciado en Dereito, deberá saber que todo procedimento ten os seus trámites, os seus pasos, e que vostedes o vulneraron, a pesar de que se lles dixo por activa e por pasiva que había informes, o que non debemos facer é ler só o que nos interesa, non ler a totalidade da proposta e dos informes que se presentan, porque é moi fácil terxiversar o que realmente se pon nesos informes. E o que din, en todos coinciden nelo, que esa aprobación inicial nunca se produciu, que polo tanto se vulnerou o procedimento e que como tal, pois, esta proposta de conversión dun acto nulo nun acto válido, que é o que se pretende perfectamente con esta proposta, pois é a mellor das solucións. E que no fondo, bueno, pois entendo que con esa abstención nos están dando a razón á súa maneira, caladiñamente, como adoitan facer.
definitiva, pois, alégrome que esta proposta vaya sair adiante, que, insisto, ten dúas partes, esa ratificación do acordo do señor presidente, que o presidente actúa como ten que facer, e como sempre fai, de acordo a un estricto respeto á institución que preside, dende logo con a máxima lealtade, e por iso, non sei o que faría o Partido Popular ou o que fixo nesos 3 meses, pero me imagino que faría o que lle daría gana cando hai un aviso ou unha notificación dunha interposición dun recurso contencioso administrativo. O primeiro que ten que facer o presidente, sobre todo nun caso como este, ante a premura, é reaccionar e ordenar os servizos xurídicos, a asesoría xurídica desta Deputación, que, dende logo, se opoña a esas medidas cautelares. É o lóxico, o razonable, o que di calquer norma a que tanto apelan e que despois tanto incumpren. Por eso, eu creo que o presidente fixo o que tiña que facer. É certo que que me gustaría que se o presidente o tenga ben, que o señor secretario aclare en relación ca emenda se hai que votar independente ou se vota xa incluída en toda a proposta, porque entendo que se ratifica por un lado o decreto, se procede á conversión do acto nulo nun acto válido e se incorpora esta emenda que ven a dicir un pouco que di a conversión. Eu entendo que hai que votala necesariamente para ver se incorpora ou non. O regulamento, o novo e o vello, dice que as emendas non son disponibles para o presidente, senón que é para o pleno o que ten que decidir, e dice que en todo caso se deliberará sobre elas e se votarán. E se votarán antes que, neste caso, que o dictamen. E que as enmendas poden ser os dictámenes, mocións ou proposicións. Pasamos votamos a emenda. Engadida. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Non hai. Queda aprobada a moción, perdón, a emenda que se incorpora o texto do dictamen. E agora pasamos a votar a proposta, non? E agora pasamos a votar a proposta. O dictamen enmendado, con esta adición. Votos a favor? Abstencións? En contra non hai. Queda aprobada a proposta entonces, ca emenda. Seguinte punto. Proposta de resolución sobre os recursos de reposición presentados contra o acordo plenario de 29 de maio de 2018 relativo á revisión de modificación parcial da relación de postos de traballo da Deputación Provincial de Lugo. 6 minutos o vocero do Goberno. Bueno, non vou necesitar en principio 6 minutos, se trae a pleno para aprobación definitiva, vamos, para aprobar unha proposta que fai 3 traballadores da Diputación facendo unha reclamación ao seu posto de traballo. E o que se propón ao pleno é ratificarse no que xa se acordou no pleno no que se aprobou definitivamente a RPT, desestimando as alegacións que fan estes 3 traballadores ao seu posto de traballo. 6 minutos o vocero do BNG. Ben, tampouco os imos necesitar, solamente lembrar que na primeira votación o BNG abstívose coa intención de non obstaculizar a súa aprobación, pero vendolle problemas bastante serios a propia proposta de RPT e algunhas cousas tamén positivas, por eso nos abstivemos. Sempre dixemos que era unha abstención pensando ou crendo que o RPT iba a salir para diante de todas formas, que nunca foi a nosa intención paralizala. Logo, cando os sindicatos presentaron o recurso para volver, para que, en definitiva, se volvera a votar no pleno, nos votamos a favor, porque, insisto, nesa liña de querer que se aprobara a RPT e considerando que as cousas positivas compensaban en parte as negativas, votamos a favor. E agora parécenos que o coherente é manter a mesma liña de non impedir que esta RPT se aprobe e, sobre todo, porque vemos que unha paralización da RPT ten uns inconvenientes que superan con moito as ventaxas que puidera ter. A parte diso, para
nós sempre foi prioritario a mellora das condicións laborais das categorías máis baixas, dos postos de entrada, cuestiona que se hai que seguir traballando, e nós, dende o BNG, tanto nesta legislatura como no futuro, se temos ocasión, seguiremos niso, en traballar para mellorar as condicións laborais dos que menos cobran, daqueles que non chegan ou bordean os 1.000 euros, co cal nesa liña non vamos facilitar ou non vamos impedir, no que a nosa forza corresponde, que se aprobe este RPT. E, ademais, dicindo que nos parece perfecto, nos parece, incluso animamos a aqueles traballadores ou traballadores que consideran que o RPT vulnera os dereitos laborais, que recurran o que sexa necesario e cheguen a donde precisen. Teñen todo o dereito do mundo e, desde logo, pola nosa banda, todo o noso apoio para defender os seus propios dereitos. Pero non podemos, con o noso voto, deixar que esa xente, insisto, que menos cobra, esa xente que ten os salarios máis baixos, pois poidan salir prexudicados dunha decisión que tome este pleno no día de hoxe. En todo caso, que vamos votar a favor de que a RPT siga para diante. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Renunciamos ao primer turno. 3 minutos o vocero do Goberno. Gracias, señor presidente. Perdón, 6 minutos. Perdón, voulle regalar 4. Non sei. Se antes me deixou solo 2, voulle regalar 4. E algún máis ao largo do pleno. Simplemente para deixar constancia da postura deste diputado, que foi clara na RPT, votando en contra, presentando unha serie de enmiendas e de peticións que foron rechazadas pola maioría, en este caso, do Grupo Socialista, co apoio do Bloque Nacionalista Galego, me imagino, e sorpréndeme que fale porque dá a sensación de que a RPT é a panacea pos traballadores que menos cobran, cando nesa emenda que eu presentei resulta que iba que se empezara por eles a mellora desas remuneracións ou desas actualizacións que iban aí e foi rechazada polo Pleno. Non sei, eso é un xuicio salomónico, aquí hoxe estamos moi salomónicos. Antes tomamos unha decisión salomónica, pois tratando de arreglar o desaguisado que provocou que non se actuara conforme a lei por parte do Grupo de Goberno, cumplindo o que tiña, a pesar de que, repito, podemos asumir os errores que fora e agora volve pasar o mismo. Por un lado defendemos a RPT e por outro lado que recurren. Cando recurren, resulta que ya rechazamos. En principio, a miña postura vai ser de apoiar os recursos dos traballadores e votar en contra, reitero, por coherencia co votado cando foi a RPT, e votar en contra da proposta do Grupo de Goberno. 3 minutos o vocero do Goberno. Bueno, vamos a ver. Se rechazan as 3 alegacións que fan os traballadores dispois de comprobar que non modifican en nada na petición que fan o que xa fixeran no pleno pasado cando recurriron sobre isto. Quero recordar que esta RPT afecta directa e positivamente a cerca de 400 traballadores desta casa, que houbo algunhas reclamacións que non se atenderon porque non entendíamos que non procedía a atendelas naquel momento, nin agora, na que 12 reclamacións acéptanse total ou parcialmente, nas que 13 reclamacións non se acepta nada, e se agora nun recurso de oposición tres traballadores sin haber argumentado absolutamente nada a favor diferente ao que xa habían argumentado no pleno anterior, pretender aprobarlle isto, pois é un pouco deixar aos outros que tamén reclamaron os que neste caso, por o feito de pedir a suspensión do acordo a todos os traballadores que se benefician, porque aquí nadie saliu perjudicado deste acordo, pois era deixalos un pouco sin defensa. Entonces, desde o Grupo de Goberno reunimos a Comisión de Seguimiento do acordo e simplemente xa non quero intervir máis neste tema, vou non ler xa agora, porque despois no final non vou ler. A vista da mesma, tendo en conta as concepcións que nela se recollen e que, en definitiva, conclúen que non se alegan nos recursos representados feitos argumentos ou motivos diferentes aos manifestados polos recorrentes no período de alegacións, a Comisión, por unanimidade, acorda aprobar a proposta do deputado delegado. Entón, con isto, acabo dicindo que hai unanimidade nos sindicatos, é dicir, nos traballadores, a excepción destes tres que entenderon que
poden e chegarán ao contencioso administrativo por o seu posto de traballo. Ben, é verdade que algún caso destos, pois, o que fai é pedir que se suspenda o acordo e perjudicar a todos os traballadores da casa. Entendo que iso é pois, facer un pouco de... Vamos, que hai intención clara de facer daño e non ao equipo de goberno, senón máis ben aos traballadores. Entonces, nos propoñemos que se aprobe tal e como vai no dictamen da Comisión. 3 minutos o voceiro do BNG. Xa non sei se vale a pena, simplemente que non é nin unha panacea, ni moito menos, simplemente é un primeiro paso. É o comezo dun camiño que hai que emprender. Para nada é unha panacea, de feito quedase moi corto o que deberá facerse, non? Pero é un primeiro paso. E logo, por outra banda, corrixir un pouquiño o diputado, neste caso, do Goberno, porque, claro, cando eu falo das reclamacións e digo que quen vexa que se ve prexudicado o reclame, non estou me referindo só a estes tres que tenemos aquí, que xa son reiterativas, por defeito. E as persoas que hai varios traballadores, polo que eu entendo, que non presentando nova reclamación para dicir o mismo, que en principio poden ir directamente ao xulgado, non? En todo caso, pareceme que é un dereito que pode ter calquer traballador se considera que a decisión que se tome non é acorde aos seus dereitos ou vulneran en un momento os seus dereitos laborais, pois que o faga. Incluso nós, eu creo que estamos aquí, ningún somos expertos en dereito laboral e, por tanto, podemos incluso tomar decisións que non señan as correctas, co cal teñen todo o dereito do mundo e, vamos, parece-me perfectamente legítimo que todo o mundo defenda os seus intereses onde considera oportuno. E así me parece que as tres reclamacións, sin embargo, que tratamos hoxe aquí, que sí que son reiterativas. Xa é unha cuestión que xa o Pleno tomou a decisión e non entendo incluso moi ben porque ten que volver outra vez aquí e non van directamente á instancia correspondente, pero, bueno, en todo caso xa se dilucidará quen desto controla quen cobra para tomar esas decisións. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. A intervención do Grupo Provincial do Partido Popular circunscribiríase exactamente á última intervención que se debateu nesta sesión plenaria cando trouxemos a pleno a resolución das alegacións. Creo que o feito de que todavía sigamos debatindo alegacións de traballadores e que, dende logo, o traballo non se fixo ben, supoño que, ademais, isto acabará nun proceso contencioso e nos dixemos naquela sesión e reproducimos hoxe, non vamos a ser responsables de perxudicar a ninguén, sempre facemos ese chamamento de responsabilidade a todos os grupos políticos. Dixémolo nos últimos tempos, ademais dunha maneira moi alta e clara, nos traballadores de Suplusa, que nunca deben de ser instrumento de debate político. Agora, sí que é certo que o feito de que hoxe novamente teñamos alegacións, o máis probable remate nun proceso contencioso é que efectivamente o traballo non se fixo ben. Nos mantemos ao noso sentido do voto, que foi a abstención, e reproducimos os argumentos que o meu compañeiro na última sesión plenaria que se trouxo este tema expuxo. 3 minutos o diputado. Gracias, señor presidente. Non tiña pensado intervir, pero, bueno, despois de escutar o voceiro do Grupo Social a Revista, obviamente hai cousas que non se poden permitir. Porque, ao final, non nos dice se isto é correcto legal. O que nos dice é que, claro, como non recurriron os outros que habían recurrido, pois para non perjudicar aos que deixaron de recurrir, pois non se aceptan estos. É un criterio legalista, riguroso e serio. E, pois, parece ser que cando recurrimos nosotros ou cando expresamos a nosa opinión aquí, correcta ou incorrecta, ou que se acepte ou non se acepte, que gusta ou non, estamos a facer daño. Cando eles van ao xulgado e votan en contra, obviamente están mirando polos intereses da provincia e deste país. O sea, maquiavélico. Ora, tampouco se lle pode pedir máis a que non pode dar. Nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar o voceiro do Goberno. Bueno, volvemos ao mismo. Parece que se collen as palabras como convén en cada momento. Nós temos que traer isto a pleno porque, si a norma non lo dice, teñen que traer a pleno o recurso de reposición, non queda máis remedio. Nos ratificamos o acordo anterior que en base tamén a uns argumentos que xa fixemos no seu momento. Si quere, repito-llos, pero non son ises. Por suposto que nós queremos que todo aquel traballador que se sinta non ben tratado en esta RPT reclame e que termine a donde queira terminar.
Si quere terminar no contencioso administrativo, pois no contencioso administrativo, supoño porque será que ten argumentos para chegar ali e demostrar que esa persona, ese traballador, pode conseguir máis ou menos, que pode reclamar para dúas cuestións, pode conseguir máis ou menos do que se lle valora na relación de puestos de traballo, que pasa todos as cribas que ten que pasar, é dicir, legalmente pasa por todos os sitios que ten que pasar, e que legalmente rechaza aquelas cousas que entende que ten que rechazar. Unos co voto a favor da aprobación, outros ca abstención, pero todo o mundo a rechazou naquele momento. E, si é verdad, o diputado non ha escrito non a rechazou. Bien, pero eso non o entro a valorar. Entonces, nadie lle nega ese direito. Eu non, de verdade, non deixo que me corrijades nese tema. E aquí nadie nega ese direito. Somos nós os máis garantistas de que os traballadores cheguen ao final deste proceso con total garantía de que son atendidos, como así foron, en cada unha das cuestións. O que pasa é que a valoración que se fixo dise puesto, ou que nós entendíamos, ou quen fixa a valoración entendeu, e nós ratificando aquilo entendemos, é a que é. E agora o único que facemos é traelo a pleno. É verdade que utilicei o argumento ese, pero simplemente hai unha petición aí que dice que se suspende o acordo. Si isto non se aproba, hai que suspender o acordo. Ese é o que nós dicimos que é injusto. É injusto por resto de traballadores, porque o acordo, o mellor van a suspender iles se van ao contencioso e piden a suspensión do acordo, non nos equivoquemos, pero xa o van facer iles, non o pleno. Vai non facer ese traballador que queira chegar a esas conclusións, a queira pedilo, pero non nós. Por nós non vai ser. Bueno, simplemente dicir que iso é, ao final, o que queremos chegar. Nada máis e moitas gracias. Ben debatido o punto, pasamos á votación. Votos a favor da proposta? Abstencións? Votos en contra? Empate, non? Aprobada. Aprobada a proposta. Seguinte punto. Corrección, asunto número 5, corrección de erro de transcripción na proposta aprobada polo Pleno en sesión de 26 de xuño de 2018 en relación coa cesión de titularidade dun tramo de estrada provincial LUP 1505 ao Concello de Cervo, ou ao Concello de Cervo. Creo que se trata dun erro na numeración de carreteras, non sei se hai unanimidade ou hai que votar estos. Hai que votar correxindo o erro, non? Hai unanimidade. Sexto punto. Pasamos a dictámenes da Comisión de Cooperación e Asistencia aos Concellos e Medio Ambiente. 6. Asunto número 6, proposta en relación co escrito do alcalde do Concello de Pedrafita do Cebreiro solicitando unha modificación substitución de investimentos incluídos no Plan Único de Cooperación cos Concellos 2018. Non sei se queren debate, se hai unanimidade. Unanimidade. Seguinte punto. Asunto número 7, proposta en relación co escrito do señor alcalde do Valadouro solicitando unha modificación sustitución do investimento incluído no Plan Único de Cooperación cos Concellos, neste caso de 2017. É o mesmo punto que o anterior, entendo que hai unanimidade. Octavo punto. Pasamos a dictámenes da Comisión de Economía, Recadación e Facenda, asunto número 8, proposta de modificación de bases terceira, décima, décimo primeira e décimo segunda, das bases que rexen a aceptación e a asunción por delegación expresa de competencias en materia de xestión, inspección e recadación en relación a tributos, prezos públicos e outros ingresos de dereito público. 6 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señores diputados e señoras diputadas. No último pleno, traíamos a proposta de modificación destas bases e nos comprometíamos, logo da proposta do Partido Popular, a modificar tamén o porcentaxe que se lles estaba a cobrar aos concellos na recadación voluntaria, logo de ter un informe do impacto económico que supoñería
para as contas provinciais. Este impacto é de un poquinho máis de medio millón de euros e traemos a proposta anterior a que lle engadimos pasar do 1% a eliminar este artigo e desta forma aliviar un pouco máis aos concellos, toda vez que unha vez aprobado tamén se vai a poder ingresar nas arcas municipais sin necesidade de agardar a liquidación definitiva aqueles ingresos derivados de, por exemplo, a regularización catastral. Pola miña parte nada máis, xa que é un tema que xa se tratou na anterior sesión. O seu voceiro do Partido Popular. Ben, bos días. Eu creo que é unha boa nova e que ao final, en 6 ocasións que veo a pleno, por fin xa adiante esta proposta do Partido Popular para que os concellos, unha petición reiterada aos concellos, para que non teñan que pagar nada polo servicio de recaudación voluntaria. É algo que pedimos en reiteradas ocasións e que nos comprometimos a apoiar se facía esa modificación no pleno anterior. Unha vez feita, agradecer o traballo e nada máis. Simplemente unha pequena puntualización, pedir só que se axilice ao máximo os pagos aos concellos que soliciten eses anticipos da liquidación definitiva para que os concellos poidan ter esa liquidez o antes posible. Nada máis, vamos a apoiar a proposta. 6 minutos o diputado. 6 minutos o Banega. Non hai máis debate, entendo que hai unanimidade entonces. O 9º punto, algo similar na regulación de investimentos financieramente sostibles. Non sei se queren debates e... Entón pasamos ao 10º punto. Entramos nos asuntos referidos a mocións. Asunto número 10, moción do Grupo Provincial Socialista para mellorar a atención a mulleres con endometriose e divulgación da doenza. 6 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, presidente. Bos días a todas e a todos. Non quero empezar a miña intervención sen agradecer ás mulleres da Asociación Querendo a súa importante aportación, xa que veu da mau delas a proposta de que debatamos hoxe este asunto. Dende logo, no que a min respecta, iluminaron un ámbito da nosa vida, da vida das mulleres, efectivamente, pero sen dúbida tamén da vida de toda a sociedade. Intentarei nos próximos minutos condensar e sintetizar todo o aprendido nas pasadas semanas coa intención de que todos podamos comprender a importancia de apoiar esta moción como primeiro paso dunha aposta que nos leve a resolver esta situación insostible con respecto á endometriose. Creo que non me equivoco se digo que a pedra angular da terrible situación de injusticia que viven as mulleres doentes desta enfermidade é a falta de información, pero non a falta de información delas, que as que por fin consiguen ter un diagnóstico terminan sendo auténticas expertas na materia, senón unha falta de información de toda a sociedade. Para elo, irremediablemente, teño que falar dende o irrenunciable feminismo e poñer negro sobre branco que é dende a postura patriarcal da nosa sociedade a que se chega, a que nos permite chegar á situación que vivimos as mulleres en xeral, en este aspecto concreto da nosa saúde tamén. Teño que falar inevitablemente da ausencia de plantexamentos de xénero na sanidade pública e teño que falar do seu desmantelamento que hoxe por hoxe impide desenvolver un traballo adecuado aos nosos profesionais e, por tanto, recibir un servicio de calidade aos doentes. Pero empecemos polo principio. Que é a endometriose? Estou segura de que se pregunto ás persoas que estamos hoxe aquí no salón de plenos que me expliquen o que é, moi poucas, posiblemente se hai algunha muller afectada, igual sí, podería explicarme o que é. Sin embargo, se trata dunha enfermidade que afecta a máis do 10% da poboación feminina. Hai estudos que falan incluso do 20%. Unha ou dúas de cada 10 mulleres que coñezamos está a padecer esta enfermidade. Estamos a falar de cerca de 2 millóns de mulleres en España, 60.000 mulleres en Galiza, das cales 9.000 poden ademais estar sufrindo un estadio severo da enfermidade. E isto é unha estimación,
porque o principal problema que acontece é que falta moita diagnoses. Voulles ler para máis explicación, máis concreción na explicación que deu o señor Carmona Herrera, que é o xefe de Servicio de Xinecoloxía do Hospital Clínic de Barcelona, posiblemente o maior experto que teñamos hoxe en España nesta materia. Na intervención que fixo na Comisión de Sanidade e Servicios Sociais do Congreso o 14 de xuño do 2017, precisamente o día despois de que máis de 200.000 firmas foran entregadas no Congreso pedindo unha atención especial desta enfermidade. Él explica a endometriosis de tal forma que di: la endometriosis es una enfermedad en la cual el tejido que habitualmente está en la matriz, el endometrio, aparece fuera de su sitio habitual y coloniza otras áreas del cuerpo, básicamente la pelvis. Es un tejido normal, exactamente como el endometrio en su sitio habitual, que responde a las hormonas del ovario y tiene una regla fuera de sitio. Esa menstruación fuera del lugar habitual produce inflamación crónica, produce los síntomas tan raros siempre con dolor, mucho dolor, sobre todo dolor con la regla, pero también dolor con las relaciones sexuales durante todo el mes y otros síntomas digestivos, urinarios, cuando afecta a otros órganos. Esta é a explicación sinxela dun médico, en termos non médicos, para que fose entendido polos deputados que lle escoitaban, pero, ademais, se escoitamos as explicacións detalladas que nos poden facer as doentes que pasaron anos esperando e peregrinando de especialista en especialista, con dolores insoportables e do máis variado, con diarreas, hemorraxias, neumonías, esterilidade, e que nun insoportable porcentaxe foron sospeitosas de estar tolas, histéricas, depresivas, caprichosas, folgazáns, frouxas, queixica. Se escoitáramos esas historias, quedaríamos abraiados e desolados. Pero non se escoita. E creo que precisamente esa é a orixen de toda a desinformación e ocultamento desa enfermidade. Non hai sospeita por parte dos facultativos sobre esta enfermidade, non se escoita as mulleres, se sospeita delas. E isto, coincidirán comigo, é puro machismo. Non creo que sexa unha cousa voluntaria nin consciente. É algo aprendido dende as civilizacións antigas. Todos sabemos que a palabra histeria ven de útero. Pero non me vou a ir por ese camiño, que daría para moitas reflexións e non temos tempo. En calqueira caso, hai moita literatura ao respecto que demostra a falta de perspectiva de xénero non só nas investigacións científicas de saúde, senón no pensamento do mundo, e que nos levaron a ter xa a crenza, por exemplo, de que as mulleres non padecemos infartos, cando o que pasa simplemente é que non temos os mesmos síntomas. E no caso da endometriose, esa terrible crenza de partida que impediu o avance da investigación e o tratamento ao respecto, pois é que a menstruación doe. Bueno, hai moitas outras ideas que non estamos dispostos a asumir como sociedade, pero que aí están, como digo, xa dende os antigos, e do que se ten moito falado, non? Pero que tamén fannos asumir que as mulleres queixámonos moitas veces sen motivo e que en calqueira caso, se temos dor, temos que soportalo. E tanto está asumido que, como xa dice Victoria Sau no seu prólogo o libro de Carmen Valls, Mujeres Invisibles, libro que lle recomendo ler a todo o mundo, especialmente ás persoas que teñan que ver ca sanidade. Las mujeres no acusan a veces el dolor al que se han acostumbrado y al que soportan como una parte más de su naturaleza, de modo que se hace invisible para ellas mismas. E resulta que cando acusan ese dor, o primeiro diagnóstico que reciben, moitas veces incluso sin exploración previa, é psiquiátrico. Estás estresada, tes depresión, estás histérica, tes mimos. Sabían vostedes que o 85% dos psicofármacos que se recetan en España se lles receta ás mulleres? A mí me parece unha cifra escandalosa. En calqueira caso, poñémonos xa no momento en que a muller por fin entende que esa dor esa dor de regra que non lle pasa con analxésicos ou con antiinflamatorios non é normal e que debe de ir ao médico, empeza a súa peregrinación de médico en médico, de especialista en especialista, e van pasando os anos. Señores, hasta unha media de 8 anos que ten que esperar unha muller para que se lle diagnostique, se lle poña nome á súa doencia. E son anos de dores, de hemorraxias, de incapacitación, e moitas veces de ter chupado tratamentos inadecuados con efectos secundarios moi perniciosos. Ata é posible que lle fixeran unha cirurxía
cando ese mecanismo de tratamento se debe tomar en última instancia e, ademais, debe estar feito por un especialista que resulta que apenas hai no noso país. Por iso, o primeiro que pedimos nesta moción é a formación para os nosos profesionais, que non pasen de largo cando vexan os síntomas. Despois pedimos consultas específicas de profesionais que entendan da materia e poidan tomar as decisións axeitadas, como, por exemplo, a derivación ás consultas multidisciplinares, aínda que só hai dúas en España, unha en Barcelona e outra en Madrid. Por suposto, tamén pedimos que se vaya creando en Galicia unha unidade multidisciplinar, que temos casos de abondo. Tamén se pide que o Partido Popular retorne a postura que tomou o día 22 de abril de 2015 cando votou a favor dunha moción na que se avanzaba nestes asuntos. Lamentablemente, a primavera do ano pasado votou en contra de ratificar ese acordo, aínda que despois, a primeiros deste mes de outono, din nunha resposta ao Grupo Parlamentario Socialista que xa ten postas en marcha as medidas adoptadas daquel acordo. Por suposto, esa resposta é evidente que non a fixo unha persona enferma de endometriose, porque dicir que todos os servizos de xinecoloxía de cada EOXI teñen unha consulta específica que permite garantir unha atención de boa calidade ás mulleres con endometriose, ou decir que cada unha delas se establece ese circuito asistencial no que se inclúe a derivación a outras unidades como son cirurxía ou esterilidade, decir eso, entre outras cousas que se dicen, cando menos demostra moito descoñecemento da realidade e, dende logo, é unha ofensa para estas doentes de endometriose. As mulleres con endometriose, ademais, deixeme acabar a presentación, porque é importante que entendamos a importancia. Teñen moitos problemas de tratamentos de fertilidade e non teñen ningún tipo de mellora para acceder a eses servicios, como si teñen, por exemplo, as mulleres enfermas de cáncer. Ademais, tamén se pide ao Consello Interterritorial para que se asuma un compromiso por parte das comunidades autónomas e a financiación deses medicamentos. Dende a Deputación xa adquirimos o compromiso a través das conversas con a Asociación Querendo para pedirlle aos institutos de investigación públicas que se investigue nestes asuntos, ademais de facer campañas de divulgación e de formación á población en xeral. Si remato xa pedíndolles a quen me conteste do Partido Popular que espero que non me diga que sí que existe unha consulta específica, se non me dice ademais o nome do titular e como funciona, porque senón estaría outra vez poñendo a sospeita sobre as mulleres con endometriose. Ben, 6 minutos, o vocero de Benega. Nós, para apoiar esta proposta, somos coñecedores tamén desta situación, do mesmo xeito que supoño que o Partido Socialista e os demais grupos políticos pola Asociación Querendo, que foi a que se dirixiu a todos os grupos, polo menos na comarca da Mariña, e aquí tamén, creo que tamén no pleno do Concello de Lugo do pasado mes de setembro, creo que se sacou un acordo, ahora mesmo, non sei se é unánime ou por maioría no mesmo sentido. En todo caso, pois, nada máis que engadir a exposición feita por Sonsoles e anunciar o noso voto a favor. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Vou regalar outros 5. Ante calqueira doencia ou calquer problema sanitario, creo que calquer persoa debe demostrar a sensibilidade suficiente, máis cando se trata de enfermedades deste tipo, denominadas ahora enfermedades raras, polo cual este diputado vai apoiar esta proposta. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moi ben, moi bo día, señor presidente, moitas gracias. Ben, como decía a señora López Izquierdo, os síntomas da endometriose son diversos, en ocasións cunha importante afectación á calidade de vida, aínda que, bueno, pois sí que é certo que algunhas mulleres con esta enfermidade poden non ter síntomas ou quizás pasalos por alto debido a esa gran variedade sintomática e tamén a esa conciencia xeralizada por parte das mulleres de que é normal que a menstruación produza dor e que poden pasar, o que pode facer que pasen varios anos ata que sexa detectada ou diagnosticada esta doenza. Por iso, quero comezar valorando a labor que de forma altruísta fan as asociacións de doentes, a implicación de xeito desinteresado, así como a información e o apoio que fan as persoas que sufren os síntomas e as consecuencias desta enfermidade, en particular, neste caso, a Asociación Querendo. Salientar a importancia de escoitar a este colectivo para poder chegar a afondar en cuestións
cuestións que, dende o seu punto de vista, son importantes, así como de traballar dende a Administración en consonancia con este movimento asociativo. Dito isto, e indo xa á proposta que trae o equipo socialista, cabe sinalar que se o que queremos realmente é mellorar a atención das mulleres con endometriose e a súa divulgación, nosotros decimoslle que sí. Este grupo, evidentemente, vai a querer sempre e nunca se vai a opoñer ao que supoña unha mellora na atención de calquera doenza, sexa esta ou calquera outra doenza. Porque, evidentemente, por moi ben que se estea a traballar, cando falamos de cuestións de saúde, seguro que haberá algunha mellora que se poida intentar e que redunde no beneficio das persoas que a padecen. Niso imos a concordar con vostedes, pero non concordamos con outras cuestións. Tamén lle digo, non estamos de acordo con moitas desas deficiencias que vostede acaba de relatar na atención desta doenza. Se está a traballar nesa diagnose precoz que é fundamental e nos estudios epidemiolóxicos para contar con bases de datos correctos e fiables e promover a investigación e contar con unidades especializadas para poder garantir o tratamento correcto en cada caso. Decirlle que chama un pouco a atención que pidan formación e información ou melloras en cuestiones de sanidade cando fai poucos meses se aprobaba a reforma da Lei de Saúde a que vostedes votaron en contra e na que se creaba a Comisión Interdepartamental en materia de educación e saúde que ten como obxectivo a coordinación da actuación entre as consellerías competentes en materia de sanidade e educación para o desenvolvemento de iniciativas de promoción, de protección, de información e de educación para a saúde, aínda que, tendo isto en conta, chama, como lle decía, a atención. Nosotros entendemos que non existe un abandono, señora López, ningunha desatención das mulleres que sufren ou que podemos en algún momento sufrir esta doenza. E máis, a asociación a que facíamos referencia, a Asociación Querendo, que representa a este colectivo de mulleres afectadas pola endometriosi, é recibida pola Consellería cando ela o require e nesas reunións, neses diálogos con ela, se chegan a acordos e se trata de mellorar aquelas cuestións que se observan deficitarias. Nosotros concordamos con vostedes en moitas das cuestións que na proposta se manifestan, non tanto o mellor en instar a facelas, porque, máis que nada, a maior parte desas cuestións que cita vostede ou xa se están a levar a cabo ou se está a traballar para o seu desenvolvemento. Lle guste máis ou lle guste menos a fórmula na que se estea a traballar, que iso xa sería outra cousa. Miren, eu sei que estamos no ecuador das eleccións municipais, pero a verdade é que doe a veces non en ver que se trate de facer votos ou política con persoas que están a sufrir, unha cuestión que é bastante común pola súa parte. Nosotros, a verdade é que quedaríamos agora moi ben votándolles a favor do que aquí di, pero non nos parece lícita a forma que utilizan de traer mocións que teñen na trastenda unha única pretensión, que é o rédito partidista, en que non valora o traballo que se está a facer dende a sanidade pública polo único feito de que non o fai o Partido Socialista. E só por iso vamos a votarlles, non van a ter o noso voto favorable por iso e porque dende o Partido Popular na Xunta de Galicia se está a traballar por esa mellora na atención ás mulleres que sofren ou que poidamos chegar a sufrir a endometriosi. Nada máis, moitas gracias. 3 minutos o vocero do Goberno. Bueno, a verdade é que menudo papelón, señora Teijeiro. O Ecuador dice da campaña política, claro, porque este problema acaba de aparecer agora, fomos nós a buscar as mulleres con endometriose, se está a traballar nos estudios epidemiolóxicos, en fin, son todo palabras vacías porque vostede sabe tamén como a min, a menos que fixera un par de preguntiñas que non é certo, que evidentemente eu non vou a negar que non se estén facendo estudios, pero dende logo non teñen nada que ver coa necesidade que hai e dende logo se se están facendo non trascienden, non chegan a pé de consulta.
Non fai falta ningunha lei de saúde, e menos como a que vostedes deseñaron, para facer a formación que se necesita. Non é necesario esa lei que, evidentemente, había que votar en contra. Dicirlle tamén ao señor Martínez que agradezo moito a súa conformidade coa moción, pero non podemos considerar a endometriose unha enfermidade rara. Estamos a falar do 10%, incluso hai estudios que falan do 20%, cando a unha enfermidade rara as proporcións son moitísimo menores, incluso se fala de 5 enfermos por cada 10.000 habitantes, eso é bastante menos do 10%. Para seguir avanzando no que se leva facendo con respecto á endometriose, e intentarei ir rápido para que me dé tempo a comentalo todo, decir que todo o que se está pedindo nesta moción é fiel ao que indica, e con moitas máis cousas, ademais, que indica a Guía de Atención a Mulleres con Endometriose, que se editou no ano 2013. Empezouse a traballar con ela no goberno socialista no ano 2008, xa traballando a man cos profesionais e cas doentes. Polo tanto, este é un traballo de moitos anos atrás, non é unha cuestión que teña que ver en absoluto cas municipais. Non é o que me move a min, e dende logo lle aseguro que non é o que lles move ás mulleres doentes. En calqueira caso, o Sergas non difundiu esa guía ata que precisamente a propia Asociación Querendo ya puxo en riba da mesa a subdirectora xeral de Atención ao Cidadán e Calidade un par de anos despois, a vista de que esa guía non a coñecía ningún médico ni ningún especialista. A subdirectora se sorprendeu porque non tiña coñecemento desa guía, e precisamente foi nese momento cando se empezou efectivamente a enviar aos centros de saúde e as consultas, pero como se pode comprobar non de feito eficaz, porque non é absolutamente necesario, e a realidade é que non se cumpren, como é o que justifica a presencia desta moción, non se cumpren con esas recomendacións que se dan dentro do Ministerio. Decir que o Goberno central actual está traballando xa na actualización desa guía, porque efectivamente pasaron xa 5 anos dende a súa publicación e é posible que se poidan incluir determinados avances. Decir tamén que precisamente o Grupo Socialista no Congreso o ano pasado presentou unha emenda aos presupostos para que se dotase con 1 millón de euros ao Observatorio da Saúde da Muller, e dita emenda foi rexeitada polo Goberno daquel entonces do Partido Popular, porque viña sendo habitual denegar calqueira emenda por moi construtiva que fose. Tamén comentar que é moi desolador ver os apuntes de medicina, dos que teño por aquí unha copia, aos que se lles dedica dende a Facultade de Medicina, actualmente non é unha cousa do século pasado, unha carilla a falar dos tratamentos e das cousas que se poden facer ca endometriose. Se dice textualmente, en estas mujeres unha alternativa terapéutica é aconsejar el embarazo, dado que en general se produce unha importante involución de las lesiones. O sea, nos tempos nos que vivimos, nas facultades de medicina se lles explica aos futuros médicos que lle aconsellen estar embarazadas, supoño que toda a vida fértil destas mulleres, para que non teñan problemas. Parece que se olvidan de que precisamente a endometriose é un dos aspectos que máis infertilidade produce, non? E, de feito, por desgracia, cando as mulleres non se dan dolores de endometrioses. Decir tamén que o Goberno central xa está tamén mellorando o tratamento e codificación da enfermidade na base de datos da atención primaria. A atención primaria... Vai arrebatando... que, como non podemos esquecer, o Goberno do PP da Xunta ten desmantelada e sen medios, e a figura do médico de cabeceira pode ser fundamental para a derivación destes casos aos profesionais, aos especialistas pertinentes, evitando así que as mulleres estén paseando polos distintos centros. Pero, claro, o non ter os servicios adecuados, nin a formación, os médicos non o pode facer. En calqueira caso, queda evidente que a política sanitaria do PP ten outras prioridades, como, por exemplo, derivar aos servicios privados de rayos e de tags, que sería un método
bastante apropiado para facer determinados diagnósticos. Hai que decir tamén que, ademais desta pésima xestión do Servicio Público de Saúde, hai moitos estudios que valoran o coste que ten esta enfermidade, a falta de tratamento e as perdas que dá polas baixas laborales destas mulleres. As cifras son escandalosas, estamos a falar de 9.500 euros por muller e ano, o que suporía, se os datos estes fosen correctos, e se estima que poden ser maiores, a 16.000 millóns de euros o ano que se perden pola ausencia de atención adecuado. Sin embargo, a enfermedade non se coñece e non se lle dá a prevalencia que necesita. Sin embargo, por exemplo, na Garda Civil sí que saben perfectamente o que é, porque aparece no BOE unha convocatoria para acceder á escala facultativa superior na que se impide que as mulleres con endometriose participen desa proba. Bueno, podería seguir falando, pero vexo que non teño tempo, así que remataréis despois. 3 minutos hubo, Benega. Nada, para reafirmarnos no que dixemos na primeira intervención e anunciar o noso voto favorable e lamentar que esta proposta, que ten toda a lógica e a razón do mundo, pois non sexa unánime. Xa digo, non sei o que ocorreu no Concello de Lugo, sabía que ali si fora aprobada, mágoa que o Partido Popular pois non se sume a esta iniciativa. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Ben, o Partido Popular non se suma a esta proposta porque considera, como dicía na miña primeira intervención, un uso partidista da mesma e considera que se está a traballar, mesmo vostede o decía, señora López, este é un problema que leva anos, decía, e se leva anos traballando, moitos anos traballando, decía vostede, por lo tanto, non yo digo eu, se leva anos traballando neste tema e non entendemos esa petición agora. Decía, ademais, que a guía da que falaba dos Sergas empeza a difundila cando a asociación ya pon en coñecemento. Eso mostra que si existe un diálogo coa asociación querendo, si existe unha intención de dar cumprimento a aquelas deficiencias que a asociación traslada tanto a Consellería como aos Sergas e, polo tanto, se está a traballar en esa línea de colaboración co movimento asociativo e co colectivo que representa a estas mulleres. Eu, é igual que lles diga ou que lles explique, non? Porque vostedes sempre teñen o mesmo mantra en canto á sanidade, en canto á educación ou en canto a calquera asunto que teña que ver coas decisións que tome ou coas decisións que faga ou leve a cabo o goberno do Partido Popular. Vostede decía que a política sanitaria do Partido Popular ten outras prioridades. Non sei se non lle parece prioritario, por exemplo, a porcentaxe de orzamento que se adica á sanidade, que é a máis alta da historia da Comunidade Autónoma de Galicia, con un 40% máis, ou que a sanidade galega conte con 1.544 profesionais máis dos que hai 9 anos, ou que a nosa comunidade conte hoxe con un 7% máis de médicos e de médicas de familia traballando en atención primaria, e poderíalle dar moitos máis argumentos para desmentir algunhas das cuestións que acaba de sinalar. Sin embargo, pois simplemente remato con unha reflexión, que é que en España temos a sanidade máis eficiente de Europa, sendo, ademais, o terceiro país, despois de Hong Kong e de Singapur, o terceiro país do mundo coa mellor sanidade. Eso non yo dice esta deputada, senón que yo dice un estudio internacional sobre sanidade, o último ranking do Bloomberg. Por lo tanto, tan mal non estamos, señora López Izquierdo. Nada máis, moitas gracias. Un minuto para rematar. Bueno, a sanidade que temos hoxe en día será das mellores, según con que se compare, evidentemente, todo pode ser peor, moito a pesar da vosa política. O que me parece moi valente pola súa parte é decir que se está traballando neste asunto.
Voulle facer chegar, porque me parece moi interesante que coñezan non o punto de vista do Partido Socialista, senón o punto de vista do, como lle decía antes, posiblemente o maior experto na materia, o doutor Carmona, que explica claramente e ven a corroborar o que eu aprendín del, que non existen eses medios. Se a vostedes lles parece ben que levemos tantos anos esperando por ter unha consulta multidisciplinar para 60.000 mulleres que teñen esta enfermidade, pois se iso lles parece que é de calidade, pois a verdad é que é de lamentar. E o máis triste é que encima non se están facendo as derivacións pertinentes desas mulleres a esas dúas unidades multidisciplinares que poderían acoller. Supoño que, ademais, entre outras cousas, porque estarán saturadas ao ser as dúas únicas que hai. En calqueira caso, lamento moitísimo que se den por vencidos, por satisfeitos coa situación que teñen. E lamento moitísimo, non por min personalmente, que por sorte non teño endometriose. Lamento moitísimo polas 60.000 mulleres que sabemos que están doentes e polas que aínda non sabemos que están doentes. Eu, sinceramente, penso que isto é unha cuestión de xénero, que non se asume as diferencias biolóxicas que teñen as mulleres, porque as mulleres, e sobre todo para o Partido Popular, que o ven demostrando oportunidade tras oportunidade, que a importancia da perspectiva de xénero non lla poñan, e non me diga que non na cabeza, porque precisamente na Lei da Igualdade hai un artigo que non se está cumprindo, que é a integración do principio de igualdade en política de saúde, pero, bueno, é certo que vostedes estuveron con respecto a esa lei, igual que votaron en contra que a Lei de Igualdade Salarial, igual que non la quixeron colar cos orzamentos no asunto do Pacto de Estado, igual que moitas outras ocasións nas que efectivamente é moi fácil falar, é moi fácil decir queremos as mulleres, queremos a igualdade, estamos facendo, falamos con vostedes, teñen vostedes razón, pero o problema é que con eso non é suficiente, con eso non se resolven os problemas e con eso a endometriose non se arregla. Pedimos, por favor, que empecen a formar aos especialistas e poñan unidades especializadas e empecen xa a crear esas unidades multidisciplinarias absolutamente imprescindibles para a atención desta enfermidade. Ben, debatida a moción, pasamos á súa votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. 11º punto. Asunto número 12. Número 11. Moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia a que retire a modificación da Lei de Montes a través da Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2019. 6 minutos o vocero do Goberno. Gracias, señor presidente. Buenos días, diputados e diputadas. Traemos unha moción aquí e esta sí ven en tempo, porque ven antes de que se aprobe esa lei de acompañamiento, para que entre todos procuremos reconducir un tema que vou a expoñer, dicindo que en Galicia, bueno, pois, como aquí está na exposición de motivos, produce o 60% da madeira de España, o 70% da madeira de frondosas. O ano 2017 marca un récord de produción con respecto á corta de madeira en Galicia, tendo superado por primeira vez a cifra de 8,5 millóns de metros cúbicos, por riba da cantidade do 2015, que xa fora un ano histórico. Durante o ano 2015, 16 e 17, os empregos por cada unha das ramas que compoñen a cadea forestal da madeira medraron significativamente, contribuindo de maneira significativa ao global da economía de Galicia. Os aproveitamentos forestais conseguiron no ano 2017 registros excelentes do punto de vista cuantitativo, algo que parece que o actual Goberno da Xunta esquece a hora de elaborar unha legislación forestal e territorial coherente co desenvolvemento rural e forestal sostible e realista. Este feito maniféstase a través das modificacións que o Partido Popular propón na Lei de Acompañamento dos Orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2019, no seu artigo 21, modifica a Lei 7/2012 de 28 de xunio de Montes de Galicia en 10 artigos correspondentes, todos eles, á xestión dos montes de titularidade privada, regulación de aproveitamentos e cambio de cultivo. Tamén modifica 3 disposicións transitorias e o anexo segundo. Tendo en conta que non existe un regulamento da Lei de Montes xa aprobada fai máis de 8 anos, resulta curioso que se presente a regular a través dunha lei que deu lugar a un semilleiro de procedementos judiciais.
Temos que recordar que no ano 2016 unha lei urbanística, a Lei 2/2016 de 10 de febreiro do Solo de Galicia, que implica tamén xestión, publicase no Diario Oficial de Galicia con número 34 de 18 de febreiro de 2016 en menos de 9 meses. En novembro de ese mismo ano aprobouse o decreto 143/2016 de 22 de setembro que aproba o regulamento de dita lei. As modificacións da lei que alteran da Lei 7/2012 alteran artigos sin motivo aparente. Pretenden favorecer as especies que están disminuindo con presencia nos últimos anos, como é o xénero Pinus, afectan a retirada de biomasa residual despois dunha corta de madeira, ramas, follas e trozos de madeira non comerciais, o cal supón, xunto coas raíces, cerca dun 70% dos nutrientes do monte. A súa extracción implica, ademais, a perda de solo, engadindo a maiores un plazo para a súa retirada, que está estimado que sea de 15 días, ou trituración. Preténdese prohibir a plantación de determinadas especies forestais a través dos planos de ordenación forestal no seu ámbito territorial. Tamén se ven influenciados os cambios de uso forestal moi limitantes para os particulares que o Consello da Xunta, mediante acordo motivado, poderá autorizar sen demasiadas dificultades. Dende o Partido Socialista, entendemos que as modificacións legislativas que afectan a xestión do territorio, sobre todo a xestión dos nosos montes, deben de ser máis sensibles e próximas á opinión dos propietarios e axentes afectados, para o cal debe de estar acompañados de procesos participativos para crear estruturas normativas coherentes ca realidade. Por todo exposto, o Grupo Provincial Socialista somete a consideración do Pleno da Corporación a aprobación se considera o seguinte: instar ao Goberno da Xunta de Galicia que retire as modificacións sinaladas na Lei de Acompañamento de Orzamentos da Xunta de Galicia, posto que non axuda en medida algunha a mellora do medio rural nin o medio ambiente de Galicia, senón que nos resta competitividade e atenta contra o medio rural unha vez máis. Nesta primeira intervención, nada máis. 6 minutos, o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Me parece que lle tocaba ao Partido Popular agora, según os apuntes que teño eu, pero, bueno, non hai inconveniente ningún en decirlo. Resérvome para o segundo turno. Gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moitas gracias. Bos días, señor presidente. Bos días, señoras e señores deputados. Público en xeral que nos sigue a través dos distintos medios de comunicación. Para este deputado e para o Grupo Provincial do Partido Popular e, como non, para o Goberno da Xunta de Galicia, é de capital importancia o sector agroforestal, concretamente a produción forestal, polo que representa como fonte de riqueza e de protección do medio ambiente, lóxicamente como medida de ingresos para as familias e todo o que vai relacionado coa produción forestal e os postos de traballo e a riqueza que xera na nosa economía. Lóxicamente, tendo en conta todo eso, calquer modificación na normativa ou na legislación no que se refire á planificación da política forestal debe ter o máximo consenso posible. E máis tendo en conta o que aconteceu no ano pasado ca vaga de lumes e o que supuxo por perigo para as vidas humanas e as consecuencias para os montes. En ese sentido, pois, por parte da Xunta de Galicia e do Parlamento de Galicia puxose en marcha unha comisión non permanente de estudio e análise das reformas da política forestal, da política de prevención e extinción de incendios e do plan forestal, que chegou a un dictame e a unha serie de conclusións. En total, 123 recomendacións que se aprobou no Parlamento, no que estaban presentes todas as forzas políticas, todos os grupos políticos, incluído o Partido Socialista, concretamente un compañeiro de vostedes que é o voceiro Xaquín Fernández. Lóxicamente, nesa liña tratábase de recoller esas recomendacións e incorporalas na futura modificación da política forestal en aras a conseguir un monte funcional, vivo, dinámico e que sexa sustentable e, como non, pois redunde en beneficios para os propietarios desas masas forestais.
Eu entendo que un se asuste cando vexa ese dictamen porque ve que son máis de 250 follas, pero creo que o mínimo que debemos facer, porque nos vai tamén no salario, no posto, é lelo e poder ter unha idea do que son esas recomendacións, do que se plantexa e do que veñen a traer a colación a esta moción hoxe aquí. E xa digo, podíamos ter a tentación de non lelo porque son un montón de follas. Eu si me alín, si seguín esta comisión porque é algo que me interesa, si formo parte dunha comisión de medio rural e si me permitín recoller anotacións que llevou a explicar a vostede e ao seu grupo por si non leron este informe. Entre estas 123 recomendacións, na recomendación número 14, fálase de desenvolver o plan de ordenación de recursos forestais dos distintos distritos forestais. Na súa literalidade, dice, no que se refire á repartición de especies arbóreas na superficie forestal galega, en particular o eucalipto, a Comisión recomenda manter a eliminación de todas as axudas á forestación ou reforestación de todas as especies de eucalipto en calquera fase de ciclo productivo. Manter a prohibición de plantación de eucalipto en terras agrarias ou en montes previamente poboados con frondosas tradicionais. Incorporar a normativa a prohibición de plantación de eucaliptos en plantacións previas de piñeiro en función dos plans de ordenación por distrito forestal. Manter a prohibición de plantación de eucalipto nas fanxas próximas aos cursos de auga e aos núcleos de población. Manter a prohibición da plantación de eucaliptos en zonas de rede natura e outros espacios protegidos. Prohibir as novas plantacións con eucaliptos nos montes de utilidade pública de xestión pública. Establecer límites á proporción de eucaliptos no conxunto das novas plantacións nos plans de ordenación dos distritos forestais. Xa me dirá vostede se non está de acordo co que se recolle en esta recomendación. Fálase tamén da impulsar a xestión forestal sustentable, algo creo que todos debemos estar de acordo. Promover a certificación forestal do monte galego, converter a xestión pública nun referente de xestión forestal sustentable. Delimitación da figura dos montes protectores, das masas consolidadas de frondosas autóctonas. Crear unha comisión que simplifica a normativa en canto a autorizacións sectoriais e que complican a vida á hora deses aproveitamentos madeireiros. Regulación de eucalipto. A recomendación a que se refire tamén na regulación da plantación de eucalipto, que lles paso a ler tamén, que é a que lles lingan con anterioridade. Efectivamente, cometí un erro. Esta era a regulación. E a regulación número 14 que lle dixen o primeiro era en canto a previsión do Plan Forestal de Galicia de desenvolver os plans de ordenación de recursos forestais dos diferentes distritos forestais galegos dentro dunha ordenación integral do territorio rural. Impulsar tamén a xestión conxunta do monte a través da SOFOR ou calqueras outras figuras xurídicas. Profesionalización dos silvicultores. Potenciación da multifuncionalidade dos nosos montes e a mellora dos pastoreos extensivos en terreos forestais, que redundará en que haxa menos incendios na masa forestal. Promover a produción forraxeira, repoboando con especies frondosas autóctonas tamén os nosos montes. Fomento da biodiversidade forestal. Fomento do uso da biomasa forestal, en canto vai a supoñer unha colaboración tamén en canto a evitar o cambio climático e a protección medioambiental. Fomento do uso dos produtos forestais por parte da Administración, promovendo aquela madeira certificada no uso daquelas rehabilitacións ou construcións que estén promovidas por parte da Xunta de Galicia. Revisar o Plan Forestal de Galicia coa participación parlamentaria. Actuación nas franxas de xestión de biomasa, elaborando o seu rexistro, promovendo a mobilización de terras e favorecer que os propietarios poidan delegar na administración máis próxima, como é os concellos, ou os concellos poidan delegar un ente instrumental tamén a limpeza desas franxas, tamén cando non poidan leválos a cabo. Implicación dos montes veciñais en mancomún na loita contra os incendios. A ordenación do territorio a través de plans de ordenación do medio físico.
través de catálogos de terreos de alta produción agropecuaria e forestal, a través da prohibición dos usos en solos afectados por incendios, fomento da mobilidade de terras, reforzamento do papel do Banco de Terras, creación de polígonos agrícolas e forestais, creación de espacios protegidos a través da modificación da Lei de Conservación da Natureza, compensacións aos propietarios polas figuras de protección naqueles terreos de especial protección e que, lóxicamente, os propietarios non poidan facer a plantación que eles quixesen ou desexasen e que reciban unha compensación por esa protección. Eu entendo que si foi algo esta comisión, como lle dixen antes, que non teño, sería un erro plantexar aquí todos os comparecentes, pero que si estuveron involucrados todos os actores que teñen participación no aproveitamento forestal e todo o que vai relacionado co sector forestal en Galicia, incluído tamén, como dixen antes, os grupos da Cámara Galega. Ven rematando. Chegouse a este tipo de conclusións e aprobáronse por unanimidade na maior parte dos casos e algunhas veces con votos particulares. Non entendo, e xa me explicará vostede, como agora vostedes nos traen algo aquí cando se trata de incorporar estas recomendacións e facelo, sí, a través da Lei de Medidas de Acompañamento dos Orzamentos, porque se tratan de medidas de carácter xeral e, ao mesmo tempo, o que se vai a fomentar é unha axilidade na súa aplicación. Pero non ven máis que recoller esas medidas. Non é ningunha outra cousa distinta do que se plantexou en esas recomendacións da comisión creada a tal fin. 3 minutos o voceiro do Goberno. No, perdón, Venega, perdón. Ben, con respecto a esta proposta que presenta o Partido Socialista temos varias dúbidas, non? Porque para nós non todas as modificacións que se fan nesta Lei de Acompañamento dos Orzamentos sobre esta Lei 7/2012 non todas son malas. Hai unhas que nós, xa cando se debatiu na Comisión dos Lumes, xa as puxamos enriba da mesa e algunhas coincidían co Partido Popular, noutras non. Na modificación 2, por exemplo, engádese un novo apartado aportando protección ao monte veciñal co que linda parcela dun monte veciñal máis xestionada, por exemplo, que nos parece ben. Na modificación 3, favorecese o mosaico e a extensión das caducifolias. Na modificación 4, proíbe novas plantacións con eucalipto nos sitios onde ardeu o monte, algo co que estuvemos a favor. O resto das modificacións máis ou menos van todas na liña de consolidar distancias mínimas ou tamén na liña esta da declaración responsable para agilizar as cortas, que, ollo, aí habería que facer un seguimento e inspección, porque aí tamén pode haber unha trampa e facerse de todo. Ou seña, ten cousas boas e ten cousas malas. Extrañanos porque ese ditame da Comisión dos Lumes, o Bloque Nacionalista Galego, pois non votou a favor das resolucións e o Partido Socialista si votou co Partido Popular. Por iso que nos descoloca un pouco esta proposta, non? Polo resto son consideracións bastante generalistas e, xa digo, non entendemos moi ben a que se debe esta postura do Partido Socialista, porque se les dice en cousas que votou a favor na moción dos Lumes. Visto a introdución e a exposición de motivos, que falase de que Lugo é unha das provincias maiores produtores de madeira, que nos parece ben, que se produce madeira, que se produce eucalipto tamén, pero no seu sitio, dá a impresión de que se está a favor dunha forestación casi total, ou seja, todo o que se acordou, todo o que se leva debatido despois dos lumes entre todos os grupos políticos, parece que o Partido Socialista se desmarca. Agora, por un lado, non sei se para contentar a alguén concretamente ou non, por iso me gustaría que Argelio, na seguinte intervención, fora un pouquísimo máis explícito, non? Xa digo, cando nesa Comisión dos Lumes PSOE e PP votaron o mismo.
foi o Bloque Nacionalista Galego os que dixemos que non nos valían esas resolucións no seu conxunto, non? Aunque houbera algunhas, como estou mencionando agora, que sí nos parecen positivas, non? Eu creo que en calquer moción ou calquer acordo sobre o tema forestal hai que plantear tamén unha alternativa que propoña a multifuncionalidade do monte, a protección das terras agrarias e a circunscripción de eucalipto a determinados territorios onde si pode plantarse, non en todos. Esa é a línea que defendeu o Bloque Nacionalista Galego nesa Comisión dos Lumes e que vamos a defender aquí tamén. 3 minutos o vocero do Goberno. No. O voceiro do Goberno ahora, non? Sí, está onte. Pasou onte. Que pasa de non intervén? Usted? No, toca. O sea, que estamos no segundo turno, xa. Tú antes renunciaches. Que? Antes renunciaras. Por eso. É que pensaba que lle tocaba a ti. Ben, disculpen ustedes a... Segundo. Disculpen ustedes. Si efectivamente esas consideracións que fixo usted, das que fai alusión na súa intervención, o Partido Socialista tuvo de acordo, votou con ustedes no Parlamento de Galicia. Sin embargo, o que non está nada claro é que unha lei do ano 2012, a súa regulación se pretenda facer a través dunha lei de acompañamento. Tiña que haber unha regulación, un regulamento desa propia lei que encauzase precisamente e direccionase como tiñan que ser as actuacións para que eso afectase o ámbito territorial en general, non? Sin embargo, eu podo lle dicir que con relación ao que nosotros traemos aquí, precisamente queríamos clarificalo para que todos nos soupésemos de que se trataba, nos poñésemos de acordo, no que parece ser que con relación a isto, no punto número 1, que se pretende favorecer as especies que están disminuindo en presencia nos últimos anos, como é o xénero Pinus, se temos unha zona de frondosas e outra zona de frondosas nas vaguadas, e na loma tiñamos pinos, se se cortan eses pinos, as frondosas prevalecen e xa non se poden volver a plantar pinos, co cual quedaría aí, non favorecería para nada que non houvese incendios, senón que favorecería que houvese especies, uces, toxos, etc., o que non se podería reforestar esa zona, porque as frondosas xa se encargaron elas no seu momento de acotar a zona que elas poden medrar e onde poden vivir. Entón, esa zona que non estaba dedicada a frondosas, no seu día, estou falando en general da montaña, porque a mariña é outra cousa que xa, en general, os eucaliptos son os que campan as súas anchas por todos e cada unha das parcelas que hai. Se ustedes, que son máis da mariña, que son eu, lógicamente, levan visto, hai eucaliptos por todos lados. Para a montaña é totalmente distinto. Entón, se nosotros isto se aproba tal e como vai, eses pinos aí non se poderían volver a plantar aunque o propietario houvese tido esa plantación de pinos primeiramente. Despois, a retirada de biomasa ou a trituración da biomasa en pendientes importantes na montaña fan que non sean rentables as plantacións, porque o coste precisamente desa trituración ou a retirada de biomasa en pendientes importantes cun plazo de 15 días é totalmente inviable. Despois, preténdese prohibir a plantación de determinadas especies a criterio dos distritos. É dicir, todo aquilo que non se fizo co decreto aquel que se pretendía do eucalipto, que non se pudese plantar eucalipto na zona, unha parte de Lugo e unha parte de Ourense, con isto abrimos a porta a que a través dos distritos se poda prohibir, porque é a Xunta directamente quen pode decidir o que se planta e o que non se planta a través da súa planificación de distrito. Co cual, se iso fora a través dunha lei como dicía antes, do regulamento da Lei do Solo de Galicia, pois iso xa non se podería facer a nivel parcela, a nivel distrito. E despois, con relación ao outro tema do cambio de uso, o cambio de uso hasta ahora propoñían os particulares
en defensa precisamente da súa actitud para mellorar as súas parcelas no sentido que eles estimaban conveniente para poder seguir desenvolvendo a súa actividade. Eso, a partir de agora, vai estar bastante complicado e, sin embargo, ábreselle a Xunta o poder para poder cambiar de uso cando ela o estime oportuno. Eu entendo, non quero ser con isto suspicaz, entendo que cando hai temas parques eólicos ou temas de outro tipo, que a Xunta pode determinar que unha serie de territorio pode ser dun determinado uso, favorecendo así a instalación de outras cousas. Eu non estou en contra de que haxa, ou nós non estamos en contra de que haxa esa lei de acompañamiento, senón que pretendemos que esa lei de acompañamento non xogue en contra daqueles precisamente que viven no rural e que son os que ten que día a día luitar para poder seguir aí. Nos estamos de acordo en que se luite contra os incendios e que se luite con todas esas medidas que se aprobaron desde o Parlamento. Pero tamén estamos de acordo en que aqueles que viven no medio, que a aplicación puntual de determinadas medidas que se pretenden desde a lei, pois que non lles afecten ou non lles repercutan contrariamente aos seus intereses. Hai que compaginar e hai que facer isto de maneira que a todos nos sea útil. Por eso lles decía ao principio que pretendo a unanimidade desta moción, de maneira que nosotros elevemos ao Parlamento de Galicia, antes de que esta lei se publique, pois esas dudas que hai planteadas aquí, que lles traigo sobre este tema, de maneira que se podan reconducir no caso de que sean tal e como eu os planteo. Se non son como eu os planteo e eu estou equivocado, pois lógicamente perderíamos o tempo facendo esta moción. Así que, apelando a ese sentido común e apelando á concordia, pois acabo esta intervención e dou paso xa ao resto dos diputados que queiran intervir. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Agradecerlle a intención de dedicarme un turno extra despois de que o reloj, digolle en tono cariñoso, ten que cambiarlo, porque según quen fala, os minutos son máis largos ou máis cortos. Eu, a verdad, é que aquí... Foi o primeiro usted en que incumpliu a norma. Hoy foi usted o primeiro. Non o entendín ben, como dixo? Dígolle que foi usted hoy o primeiro en incumplir a norma e pasarse do tempo. O primeiro. Hoy foi usted o primeiro. Coño, pero comigo tuvo unha agresividade extraordinaria. E vosotros, cariño e amor, que eu entendo tamén que me queira criminalizar, pero, hombre, poño o reloj en hora para todos igual, non hai problema. É unha crítica cariñosa, non se preocupe. A verdade é que esta lei, co rechazo absoluto desde personal e político a que se utilice a lei de presupostos para cambiar, normalizar, ou utilizala porque considero que é unha forma de facer leyes ou legislación, pois desde logo bastante torticera. Eu aquí quero recordar que só houve un presidente, tanto en Galicia como en España, que se comprometeu a non utilizar a lei de acompañamento para publicar leyes e que o fixo, que foi o señor Touriño. De nada lle valeu porque despois se criminalizou tamén. Dito isto, a verdade é que a intervención do portavoz do Partido Socialista pois sumiume nunha confusión total e absoluta, o sea, non entendín absolutamente nada. Tamén é certo que non son nin especialista en temas de montes, nin medio rural, pero ao final non sei exactamente o que queremos, cando hai ademais unha comisión que parece que está estudiando no Parlamento este tema e que debe ser a que debe debatir e facelo. Eu quería facer unha pequena reflexión ou unha proposta, aproveitando que a neve pasa por aquí, que era nesa comisión tamén que se debaten estas cousas ou nas futuras leyes se teña en conta o que ocorriu este fin de semana, donde as distancias dos árboles, as carreteras, os tendidos eléctricos, etc., non se respetan por parte de nadie, ningunha administración se fai responsable, incluído eu como alcalde e ayuntamiento, pero que creo que alguén debe de poñer porque os daños causados este fin de semana, o 100% deles foron debidos
a parte dos que podía ocasionar a neve, pero podemos dicir que casi o 100% foron ocasionados polas ramas e polos árboles que, debido tamén á época do ano, pois obstaculizan e algúns concellos van ter que votar varios meses para normalizar a situación debido a que non se cumplen todas as normas que se fan, incluso sin lei de acompañamentos. Pola miña parte, decir que vou votar en contra, nada máis e moitas gracias. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Ben, repítolle o que lle dixen con anterioridade. O que se pretende é recoller o máximo posible desas recomendacións da Comisión e facelo do xeito máis áxil e, como son medidas de carácter xeral, facelo a través desta lei de acompañamento. E o que ven a facer esta lei é garantir o mantenimento das masas frondosas e fomentar o seu aproveitamento, mellorar a regulación do réxime administrativo dos aproveitamentos, ampliar os prazos nos que sexa obrigatorio dispoñer dun instrumento de ordenación e xestión forestal, e a facelo acorde ás medidas anunciadas polo presidente tamén en outubro do 2017. A verdade é que sigo sin entender, en iso coincido co voceiro do BNG, esta postura, cando se consensuou co Partido Socialista e se aprobou este dictame, onde viña todo recollido o que antes lle fixen un breve resumo. E xa digo, en canto ás cousas que plantexan vostedes tamén, que afecta a retirada da biomasa forestal residual, que eu creo que é o que se veu facendo toda a vida, o que fixemos cada un de nós nas nosas casas e o que saben facer os produtores de madeira, que unha vez cortan os piñeiros ou cortan os eucaliptos, ou ben retirar esa biomasa, porque senón é caldo de cultivo para os novos incendios, Pódese aproveitar como biomasa vegetal, co cual vamos a contribuir tamén a evitar o cambio climático e a aproveitar iso tamén como fonte calorífica, ou tamén, pois, desbrozalo e trituralo, e, como dicen vostedes, pois servirá de abono tamén. Pero iso é o que se leva facendo durante milleiros de anos, e que saben facer os produtores. Non se cambia nada de ninguna desas cousas. O que sí se pon un prazo. O que non vamos a deixalo é en épocas que son problemáticas e de alto risco de incendio que queda biomasa vegetal residual en esos montes. Tampouco se pretende prohibir a plantación de determinadas especies forestais, o que sí se pretende limitar. Hai partidarios e detractores da plantación de eucalipto. Eu creo que debe convivir e manter un equilibrio entre o que é a produción e a conservación, pero, desde logo, alguén o ten que regular. E, desde logo, a través dos planes de ordenación de recursos dos distritos forestais, eu creo que hai profesionais capacitados para delimitar onde poden ir mellor unhas especies que outras, non? E falan vostedes que despois desta comisión na que estuveron participando todas as forzas políticas e todos os actores que interveñen na produción forestal en Galicia, falanme vostedes de que queren aínda máis participación. Que mo diga un partido como o BNG, asambleario, pero o Partido Socialista, en este caso, que pretenda que pidamos opinión a cada produtor do que quere facer na súa terra, pensa vostede que vamos chegar a algún tipo de acordo? Eu creo que hai suficientes profesionais e estamos tamén os políticos nunha democracia representativa para tomar decisións para ver cal é o máis axeitado, porque vai ser imposible poñer de acordo a todos os propietarios se lles pedimos opinión do que quere facer cada un, porque nos levou á situación a que estamos ata agora. E unha regulación das franxas de protección das vivendas. Eso, desde logo, canto antes se faga da forma máis áxil que en este caso, para tratar de evitar o risco para as vidas humanas e os incendios que cheguen ás nosas casas. Co cual, xa digo, rexeitámolo por moitos motivos, pero basicamente porque é unha incongruencia pola súa parte cando se acaba de elaborar un dictame no que está recollida. Se pretende facer unha modificación da lei forestal, da lei de montes, pero sabemos que iso non é tan áxil, non se fai dun día para outro, e recoller todas estas recomendacións, pero que poidamos facer dunha forma áxil, como é a través da lei de acompañamento, por que non o vamos a facer se é algo que nos permite a lei e que vai redundar nun beneficio para os nosos montes? De logo, eu creo que están vostedes moi errados á hora de plantexar esta moción. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Sí, acábase nese acordo a última frase que se di, instar o Goberno da Xunta de Galicia que retire as modificacións sinaladas na lei de acompañamento aos orzamentos da Xunta, posto que non axuda en medida algunha a mellora do medio rural nin ao medio ambiente de Galicia, senón que nos resta competitividade. Vamos a ver,
estamos falando de organizar o monte en función, claro, pódese ordenar o monte en función de criterios medioambientais, en función de criterios económicos, que tamén é de criterios sociais, de criterios de fixación de poboación. En moitos parámetros se pode meter, pero aquí falase única e exclusivamente da competitividade económica. Nós entendemos que o monte a explotarlo racionalmente e tenen que convivir moitas especies. Efectivamente, o eucalipto é unha especie da hora, non é unha especie de hai anos. E, lóxicamente, pois, hai que convivir co eucalipto. E ten que explotarse, pois, nos terrenos que teñan esas condicións, igual que o piñeiro, igual que a outras especies. Pero tamén hai que ter en conta outros criterios. E falouse aquí das distancias, que non ven moito a conto, pero quero deixalo caer. É un problema gordísimo que está acontecendo en todos os concellos, e, sobre todo, despois do acontecido nos incendios do ano pasado e o temor que hai na poboación. A Xunta descarga esa responsabilidade nos concellos. Mellor dito, non a descarga, pero hai concellos que sí se ponen a facela, como foi o caso do Concello de Ribadeo. Non sei se lle sirve como exemplo ou non sirve como exemplo, non? Pero nós entendemos que é unha medida axeitada, pero xa digo, é algo que ten que facer a Xunta, non cada concello. O Concello de Ribadeo dispuxo dos seus medios e a loeles e os cidadáns de Ribadeo o que queiran facer e o que queiran decidir nas eleccións se está ben feito ou non. Eu entendo que sí, que está moi ben feito, pero a Xunta, neste caso, mira para outro lado. E ese é un problema acuciante, é un problema acuciante. Xa digo, hai que falar da ordenación e todo eso. Esta proposta que se trae aquí non vai contar, xa digo, con noso apoio, porque eu sigo igual que na primeira intervención dicindo que nos deixa totalmente descolocados cando PSOE e PP votaron conxuntamente, pactaron, creo que acaba de decir o portavoz do PP tamén, pactaron esas propostas e agora, pois, o Partido Socialista se desmanda. Nós, xa digo, entendendo que hai propostas boas e propostas malas dentro desa proposta da Lei de Acompañamento aos Presupostos, vamos a absternos. Un minuto para rematar. Ben, ojalá eu tea equivocado no planteamento e, como ustedes dicen, pois isto sea agora paz e despois gloria, que todo sale ben. Sin embargo, discrepo de que eso vai a ser así. Independientemente deso, ustedes pois ten a oportunidade de aprobalo ou rexeitalo. E, de todas maneiras, tamén, como viña a colación, o que dixo o diputado non escrito, do tema de o que pasou este fin de semana, lógicamente, o que pasou este fin de semana é lamentable. Esa distancia ás carreteras que a Xunta, como tamén subrayaba agora na súa intervención, o do BNG, pois a Xunta que faga cumplir en todas as distancias ás carreteras e que estes problemas que tuvemos no fin de semana, pois que nos sigamos tendo. Ojalá toda esa normativa que parece ser, todos os acordos que se tomaron entre o Partido Socialista e o Partido Popular na Xunta de Galicia, pois cheguen a bon porto e sean beneficiarios toda a xente que vivimos no medio rural, porque dudo moito de que unha parte de todo o que se vai aplicar a través da lei de acompañamento pois sea útil e productivo para a xente que vive no medio. Así que nada máis e moitas gracias. Ben, pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Non se aproba a moción. 12º punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para que o Pleno da Deputación de Lugo acorde instar a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado a cambiar a normativa sobre a enerxía eléctrica que perxudica gravemente os intereses de Galicia. 6 minutos ao do voceiro do BNG. Ben, esta moción ten un trasfondo, eu casi chamaría filosófico e tamén ideolóxico, co cal hasta certo punto, dada a diversidade ideolóxica que hai neste pleno, poderías entender que non houbera unha unanimidade á hora de abordalo, aínda que me gustaría que fora o contrario. Aquí trátase, en definitiva, de como ou que debe representar a enerxía para a sociedade. Ou ben,
como creemos nós, a enerxía debe ser un ben público, un ben aos que todas as persoas deben ter acceso polo feito de ser persoas, debe ser de todos e de todas, igual que é o sol, igual que a auga, igual que é o subsuelo, igual que son os recursos naturais que deben ser de todos e de todas as persoas que habitamos este planeta, ou ben pola contra, como pasa na actualidade, a enerxía é simplemente unha mercadoría coa que negocian unhas cuantas empresas e cas que trafican sin importarlle para nada as condicións persoais que poidan ter os usuarios desa enerxía. Aquí, no fondo, é o que estamos a debatir e o que estamos a discutir, non? Por desgraza, desde o noso punto de vista, desde o punto de vista do BNG, a situación que hai neste momento é eso, é considerar a enerxía como unha mera mercadoría que debe ser tratada como tal e debe ser, sobre todo, tratada para que uns consellos de administración, unhas empresas teñan uns considerables beneficios a conta do que poida pagar as persoas, non? Repito, enerxía que se saca do sol, da auga, do subsuelo, etc. Ben, é evidente que iso é así, empezando xa polo propio cálculo do prezo da enerxía, non? O actual sistema de cálculo do prezo está basada nunhas poxas públicas onde a última poxa do día é a que marca o prezo, cando todos sabemos perfectamente que o precio da enerxía eléctrica depende moitísimo do sistema de xeración. Todos sabemos que, por exemplo, a xerada por carbón, gas natural ou diésel, incluso, son unha enerxía moitísimo máis cara que as enerxías alternativas. Tamén non se ten en conta no cálculo do prezo, por exemplo, que esteña xerado por sistemas que xa están amortizados, como é o caso dos propios embalses, amortizados dende há moitos anos, sin embargo, a enerxía pois síguese cobrando os precios altísimos, normalmente o precio que costa xerala con carbón, con diésel ou con gas, como dixen anteriormente. A propia fiscalidade, non? Trátase a enerxía como se fora un artículo de luxo. De feito, chégase hasta a aberración de baixar, por exemplo, o IBE das touradas ao 10%, pero, sin embargo, mantense o precio da electricidade, insisto, para nós, un artículo básico, esencial, para as persoas polo feito de ser persoas. Mantense unha fiscalidade no 21%, como se quentarse ou encender a luz de inverno cando non hai fora un artículo de luxo e non un dereito que deberemos ter todas as persoas polo feito de salir do que é de todos, a auga, a luz, o subsuelo, etc. Ao mesmo tempo, en Galicia, país produtor, como explicarei despois, estamos a pagar neste momento, despois de impostos, a factura máis alta do Estado. A cuarta máis alta sin impostos, a cuarta máis alta despois de impostos. E por riba chega esta nova norma e vanos cargar o 34% dos 111 millóns de euros que hai que pagar polo suplemento territorial da factura da luz. Uns impostos que se lle cargaron ás empresas eléctricas e un xuez, uns xuíces que decidiron que non, que as empresas eléctricas non poden pagar os impostos, que os paguen os usuarios, que os paguen os cidadáns. Resulta curioso que cando a sentencia perxudica a banca, como pasou últimamente cas hipotecas, automáticamente se encenden todas as alarmas, se xuntan os xueces do Supremo e non hai ningún problema en romper toda a norma dos últimos anos, romper toda a xurisprudencia e volver a reunir o Supremo para que volvan a dicir non seña que a banca perda un céntimo dos seus beneficios. Cando iso ocorre cas eléctricas e perxudica o que é o conxunto das cidadáns, ningún xuez se lle ocurriu volver a deliberar, xuntar os 30 e pico xueces do Tribunal Supremo e a ver como podemos facer para que non teñen que pagar a factura os cidadáns. Pero factura que, ademais, van pagar maioritariamente os galegos. Dos 111 millóns que hai que pagar, 38 millóns teñen que pagarlas os galegos. Precisamente os que producimos a enerxía máis saludable, por así dicir, con enerxías alternativas, enerxías sostibles, solar, eólica ou, neste caso, hidráulica, que, por certo, xa o dicía antes, xa están instalacións que están completamente amortizadas. E iso ocorre, ademais, nun país, Galiza, que é eminentemente exportador. De media, nos últimos anos, Galicia exportou a outros territorios do Estado ou incluso de Europa o 35% de media de enerxía que produce. Enerxía que, basicamente, insisto, está producida por o sol, por a auga ou polo propio vento. Ben, e máis, incluso chega ao absurdo
non só somos país produtor, que as empresas que producen esa enerxía no noso país, a maioría delas ni siquiera pagan os impostos en Galicia, que van pagar o imposto a actividades económicas, etc., van a pagar a Madrid. Eu supoño que a Madrid estaránse cachondeando. Encima, pagamos a factura máis alta, quedámonos cos mellores terras asolagadas polos encoros, deixáronos durante décadas o fume e a chuvia ácida das térmicas e temos os montes con impacto visual impresionante cos eólicos. E encima, as empresas que producen e sacan os beneficios deso pagan os impostos en Madrid, que por riba teñen a factura moitísimo máis baixa ca que temos en Galicia. En definitiva, esta moción o que propón, basicamente, é, resumido en 3 puntos, sería que a enerxía seña un ben esencial que ninguén poida quedar fora dele. Garantir que toda a población poida ter acceso á electricidade independentemente da súa condición económica, conxuntural ou social. Que o IBE seña un IBE reducido do 4% para a electricidade. Que ter unha tarifa propia galega para beneficiarnos desa condición de país productor que somos de enerxía eléctrica e, por tanto, poder, por un lado, beneficiar con esa tarifa a propia empresa, a propia industrialización que tanto fai no noso país e, por outro lado, os propios usuarios que temos que sufrir todos os días as malas consecuencias que tamén as ten o feito de producir enerxía eléctrica aquí, non? Que as empresas eléctricas que producen, transforman e comercian ca enerxía en Galicia pagan os seus impostos no noso país. Xa está ben, é un auténtico cachondeo que encima de todo eso vayan pagar os impostos a Madrid para que depois se rían de nós como fan de costumbre. E por último, que se excluya a Galicia da orden que obriga ao pago dos suplementos eléctricos, que buscan un sistema que queiran, que lle lo volvan a cargar as eléctricas por outra vía, que o pague o propio Estado, quen sexa, pero, por favor, que non volvan a recargar unha vez máis os recibos xa altos, xa os máis altos que temos os galegos e as galegas, os recibos da luz que non incrementen aínda máis con este suplemento eléctrico que dicen que temos que pagar agora. Por certo, 7 minutos e medio. 6 minutos o Partido Popular. Gracias, señor vicepresidente. Bos días a todos. Señor Ferreiro, eu é a primeira vez que vexo intervir a un voceiro do grupo e xa de antemán, pois, casi que entende e nos pide que non lle apoyemos a moción, co cual pónolo moi fácil. E, efectivamente, usted o dixo ben. Aquí non estamos ante un plantexamento de país ni de nada, estamos ante un plantexamento ideolóxico do BNG, no cual non consigue ter auditorio en Galicia en ningún lado. O tema da tarifa eléctrica galega era o ano 2015, estábamos a 3 meses das eleccións municipais, e entonces a CIGA, o seu sindicato irmán, pois, conxuntamente co BNG, empeza a patear todos os territorios, todas as provincias, todos os concellos de Galicia, buscando firmas para presentar unha iniciativa legislativa popular para a creación desa tarifa galega. Despois de ser uns meses candentes, porque a presentaron aí uns días antes das municipais no Parlamento, despois de estar pateando todas as feiras, todos os mercados, onde había aglomeracións de xente, pois foron 17.850 firmas de galegos e galegas que pedían esa tarifa eléctrica galega, co cual, nun país de 2.700.000 galegos, pois quere dicir que esa iniciativa a refrendaron o 0,6% da población. Desde ese momento que ustedes iniciaron esa teima da tarifa eléctrica galega, non houbo ningún estudio serio, ningún estudio de costes, nin de produción. Iso é un eslogan ideolóxico, é dicir, ustedes xogan moi ben con que efectivamente en España hai un precio da enerxía tremendamente alto, os fogares lles costa moito aguantar ese tema e ustedes se sacan da chistera, aquí unha maravilla, apretamos un botón e arreglamos el país, a tarifa eléctrica galega. É dicir, nin siquiera hai unha universidade, non hai nin siquiera un colexio de enxeneiros que avalen eso, nin que haxa un estudio serio de o coste, é dicir, por non falar de que son moitas as autoridades que defenden incluso a súa inconstitucionalidade. Pero, bueno, aí está. É dicir, se eu lle pregunto que é iso da tarifa eléctrica galega e mo explica que pasos hai que dar, pois seguro que se me contesta será o primeiro do BNG co sepa. É un eslogan, é un plantexamento ideolóxico
que ademais dicen ustedes que Galicia é un país tremendamente excedente, que exportamos ao resto de España e de Europa un 34% da nosa enerxía. Home, ben sabidos é o plantexamento que ten o BNG, que nunca o ocultaron e que sempre fixeron forza nel. Ustedes queren cerrar as centrales das Pontes e de Meirama. Si cerramos esas pontes, Galicia deixa de ser excedentaria. A partir de aí estamos nivelados. Por lo tanto, decídanse que queren facer, se unha cousa ou a seguinte. É dicir, nós queremos nun mercado único, nós non queremos aillar Galicia, nós non entendemos que pode haber 17 comunidades autónomas, 17 tarifas eléctricas, porque ademais non hai precedentes. É dicir, usted di que estas eléctricas non repercuten os seus impostos en Galicia. Bueno, eu creo que ten que falar cos concellos. É dicir, os concellos, como é o caso do meu, ou moitos outros de Galicia e moitos outros da provincia de Lugo que estamos afectados por centrales hidroeléctricas ou por huertos solares, sí que, ademais, unha parte moi importante dos nosos presupostos veñen primeiro do que recaudou a Diputación durante tantos anos a repartiu, que era o canon eléctrico, da participación no IAE ou do sobreimpostos sobre construcións, ahora mesmo que 5 delas están en obras. Por lo tanto, ustedes formaron 4 anos parte dese famoso bipartito. Tiñan, ademais, a consellería pertinente e a vicepresidencia da Xunta. En ese momento, resulta que non existía tarifa eléctrica galega nin nada que se lle parecera. É dicir, formaron parte, eran consortes do goberno de Zapatero e tampouco se lle acordou isto. E agora veñen cun tema no que, en realidad, en Galicia eu non vexo que teñan ningún eco ni ninguna autoridade na materia que refrende este tema. Por tanto, eu creo que estamos ante un problema real. O problema real é que a enerxía se foi de precio. O PSOE, cando chegou ao goberno, o señor Zapatero, enredado pois naquilo das subvencións, das enerxías renovables e de outras peaxes, pois se encareceu a luz durante ese período de mandato, que foi do ano 2004 ao 2011, un 70%, e iso non é un dato cuestionable, é un dato obxectivo que recolle o INI, e, por tanto, houbo un déficit tarifario increíble. Cando o Partido Popular chegou ao goberno, hai unha deuda, un déficit tarifario entre costes e beneficios de 30.000 millóns de euros, e que, ademais, subían a un ritmo de 5.000 millóns anuales, e por iso o Partido Popular tuvo que plantexar unha reforma profunda do que era o déficit de tarifa. Por lo tanto, eu o que lles pido é que presentamos unha emenda, noso punto 2 e o punto 3 pois nos parece inaceptable. Usted xa decía que contaba con que moi pouca xente se sumara a ese tema ideolóxico, e nós entendemos que, efectivamente, a luz é cara, a luz está subindo dunha forma desproporcional, e nós entendemos que, posiblemente, que se estudie. Nós non decimos que se rebaixe, creo que hai que ser serios, e, por tanto, o Ministerio de Enerxía e o de Facenda que podan estudiar a posibilidade co impacto que ten, porque non olvidemos que o IVA é o principal imposto que recauda o Estado e sobre as eléctricas é moi grande. Entón, eu creo que sí que lle debemos pasar esa inquedanza de que os dous ministerios podan estudiar o impacto que pode ter iso nos presupostos do Estado e que, se é posible, que se rebaixe o IVA sobre a enerxía eléctrica. Moitas gracias. 6 minutos o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todas e a todos. Non creo que sexan necesarios os 6 minutos para a intervención. Soa ben ter unha tarifa eléctrica galega, evidentemente. Soa ben ter a autonomía plena en todo. En alguna ocasión asociado a outra iniciativa, por se pretenden utilizalo como recurso no debate, se ten apoiado esta proposta, non tan desenvolta como a que se presenta actualmente. Pero creo que isto que nos chama esta iniciativa e outras o que nos chaman é a reflexionar sobre outras cuestións. Isto non vai de quen é máis nacionalista ou quen é máis patriotista, isto non vai de quen pensa máis nos galegos e menos no resto ou máis no conxunto e menos no resto. Adoptamos un modelo de Estado baseado na solidariedade territorial hai moitísimos anos. Eso significaba que, se en algo éramos excedentarios, éramos xenerosos, e se en algo éramos
deficitarios, pois os outros territorios que se atopasen nunha situación de abundancia deberían selo con nós. E así se foi artellando o crecemento e o desenvolvemento do Estado que agora é das autonomías e que parece que non é suficiente e que, ademais, reiterativamente, periódicamente, vimos a debatir sobre cuestións que intentamos radicar competencialmente nos diferentes territorios ou nas diferentes autonomías, o que nos pode estar advertindo, en realidade, de unha fatiga do modelo de Estado que se ven desenvolvendo dende o ano 78 da aprobación desa Constitución. Quizáis sobre eso realmente debamos debatir. É verdade que a oportunidade política no tempo está na coincidencia desa tarifa propia do País Vasco, pero tampouco hai que rasgarse as vestiduras en recoñecer de que en ese modelo de Estado que se foi desenvolvendo, o País Vasco, e Navarra e demais, tiñan o seu réxime específico, non en tarifa eléctrica, un réxime fiscal específico, que ao mellor lo hai que abordar, pero eu entendo que haberá que abordalo pois nunha reforma conxunta do modelo territorial, do modelo enerxético que poidamos ter como Estado ou de outros modelos. Evidentemente, podemos estar de acordo coa reducción do imposto do valor engadido sobre a electricidade do 21 ao 4%. É un instrumento máis, como non, para que usuarios? Para que usuarios? Porque hai usuarios para os que si é un servizo básico e hai outros usuarios para os que significa un aproveitamento que rendabilizan a través da produción de bens ou de servicios, polo tanto, de economías. Así que non creo que sexa un tema que se poida liquidar así nun debate que soa moi ben, pero que ao mellor non atende a todas as realidades. Sí que creo que o que temos que estudar como autonomía, como Estado, como provincia ou como cidadáns, dame igual no ámbito que sexa en todos, igual incluso como Europa, é que se Galicia ten agora mesmo un elemento de competitividade para a instalación e implantación industrial no seu territorio, esa capacidade de producir a enerxía que temos agora mesmo, que é excedentaria. E ao mellor sí que o temos que ver, pero non o feito de facelo a través dunha tarifa enerxética propia de Galicia ou de facelo a través de un sistema tarifario dentro do ámbito estatal que pode ter instrumentos para facilitar ou para economizar a oferta de cara a grandes implantacións industriais nun territorio concreto, sexa mellor un que outro. Por lo tanto, eu creo que, sin discrepar completamente no fondo ou no fin que aparentemente se persigue, non se pode aprobar isto así a lixeira. Por lo tanto, dentro do Grupo Provincial Socialista, vámonos a abster, facendo un chamamento a un debate máis sosegado e cunha perspectiva e unha panorámica algo máis ampla que nos permita, ao mellor, atallar esas fatigas do modelo social, do modelo de Estado, do modelo productivo que se están poñendo encima da mesa permanentemente, pois con situacións como as que estamos vivindo agora mesmo con Alcoa, do que falaremos a continuación e que seguro que ten que ver con esta moción tamén. A ver, que toca agora. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Todos sabemos a sensibilidade que temos as persoas e que temos os ciudadanos sobre un tema como as tarifas eléctricas, donde a maioría vemos como un abuso esas tarifas e que, desde logo, con unha prepotencia por parte das empresas comercializadoras e das empresas productoras que levan a situacións que vamos a reivindicar como diversos concellos desta provincia, despois de 3 días dun temporal, todavía siguen sin ter regularizado o suministro eléctrico, algo que creo que esos recursos que estamos dando todos os españoles deberían de redundar nunha mellora do servicio e non ter estes espacios tan longos que crean prejuicios ás familias, ás explotacións agrarias de todo o mundo con respecto a non distribución correcta, aínda que sea, neste caso, por un temporal.
pero creo que esas medidas, con medidas preventivas, que algunhas das cales xa fixeron nos temporales de 2008-2009, podían beneficiar e podían redundar. Entón, eu aquí, hoxe fixen as declaracións á prensa, creo que a Xunta de Galicia e as propias empresas deben de reflexionar sobre este tema para tratar de solucionarlo. Polo que respecta á moción, eu voume a quedar cas últimas palabras do portavoz do bloque, porque obviamente se miro as propostas de acordo, inda que hai unha que coincide total e absolutamente ca proposta feita por este diputado en xaneiro de 2017, que é a rebaixa dirigirse ao Goberno Central para que de maneira automática rebaixar o IVA do 21 ao 4%, cousa que o Goberno que estaba naquel momento non fixo, que era o Partido Popular, e que me imagino que o Goberno que está ahora, a pesar de que presume de sensibilidade social, tampouco vai a facer, pero, bueno, por pedir que non quede. En base a eso, non estando moito de acordo cas outras dúas propostas, que non deixan de ser propostas reiterativas presentadas moitas veces polo Bloque Nacionalista Galego como Partido Nacionalista que eu non o son, pois obviamente eu creo que as competencias galegas en calquer cousa na tributación ambiental, eu creo na solidaridade do Estado, non creo nen que cada autonomía vaya polo seu lado, cousa que se está facendo aquí e que isto termine como Cataluña, e incluso non creo na tarifa eléctrica galego, creo que a tarifa eléctrica debe de beneficiar a todos os ciudadanos deste país. Repito que non son nacionalista, non comparto estas dúas propostas, en algún momento probablemente que estas se presentaron aquí votei en contra, pero como creo que o punto 1 é importante, que haixa algún goberno con sensibilidade, sea do signo que sea, dereitas, izquierdas, non adscrito ou de centro, se iso se consigue, pois xa creo que demos un paso a votar a favor da moción. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do BNG. Bueno, ao final, o portavoz do Partido Popular dá-me razón. Eu xa sabía, ainda que non fixo unha intervención moi convencido do que estaba dicindo, que se lle nota moito, cando non crei moi ben o que di, pero, bueno, eu xa sabía que o Partido Popular non ia apoiar o concepto que nós temos ideolóxico e filosófico do que é a enerxía, porque ustedes, como partido, están para apoiar aos consellos de administración das eléctricas. Lóxico, porque lles colocan todos os expolíticos que pasan polo goberno, tamén os do Partido Socialista, e los colocan no Consello de Administración. Como van logo despois a legislar contra esas eléctricas onde teñen colocados a todos os seus exdirixentes, ministros, hasta un presidente do goberno? Imposible. Ustedes están aquí para defender os intereses, a conta de beneficios, o importe das accións das empresas eléctricas, e non para defender os intereses dos cidadáns, dos usuarios que somos que pagamos para que esas empresas teñen beneficios. Como se explica logo que permitiran, na época do goberno do Partido Popular, que permitiran que se fixera unha reforma da factura eléctrica encamiñada a que, debido á tecnoloxía LED, iba a baixar o consumo dunha forma espectacular, como así foi, pois que as empresas eléctricas cobraran os mínimos ou subiran os mínimos dunha forma espectacular para manter ou incrementar o que é a factura da luz. Como se pode explicar que se nos fogares hoxe se consumen menos kilovatios que hai uns anos debido á tecnoloxía LED, paguemos moitísimo máis que pagábamos antes? Só se pode explicar se o goberno de turno, debido aos seus políticos que pasan a formar parte dos Consellos de Administración das Eléctricas e ás súas presións, legislan para que esas empresas eléctricas manteñen os seus beneficios. Punto. E importalles un comino os intereses das familias, os intereses das traballadoras e traballadores que teñen que pagar esa factura. E digan o que queiran. É dicir, como se pode estar en contra de que non se lle aplica a Galiza os 38 millóns de tarifazo, de que os usuarios galegos teñamos que pagar 38 millóns de euros para devolver o diñeiro ás empresas eléctricas que alguén dixo que era ilegal cobrarlles ese imposto? Como vamos estar en contra deso? Ustedes van votar en contra deso. E o PSOE vais a abster nese termo. E, por certo, iso é a primeira vez que ven a este pleno, porque é algo novo. De feito, o director xeral negou de forma sistemática que iso se fora a aplicar en Galicia. No Parlamento. Negouno textualmente. En a seguinte intervención busco e leolle textualmente o que dixo, que iso nunca se iba a aplicar en Galicia e os usuarios galegos nunca iban ter que pagar iso. Non, só teñen que pagar o 34% do total do Estado español. Solidaridade entre territorios. Vale, entón por que temos a factura máis alta do Estado? Por que? Aguantamos os embalses, aguantamos os fumes, aguantamos os muiños de vento polos montes galegos. Pagamos a factura máis alta do Estado e encima veñenos agora co tarifazo ese co 38% do total do Estado español. Non ten ningún tipo de sentido.
É certo que é un debate de fondo, que hai que facelo incluso noutras instancias. Nós aquí non somos quen de cambiar a lei. Agora, todo é cuestión de vontade política. E non é por nada, pero o Partido Popular e o Partido Socialista, mentres teñan os seus políticos de alto copete traballando e nos consellos de administración das empresas eléctricas, nunca se fará nada que vaya contra os seus intereses. E seguiremos pagando todos os cidadáns do Estado español en xeral e os galegos moi en particular unhas tarifas moito máis altas do que teríamos que pagar se fixera unha legislación xusta. E se non que alguén me explique, repito, como consumindo menos kilovatios pagamos moitísimo máis do que pagábamos antes pola electricidade na factura da luz. Non ten máis explicación que legislar para beneficiar as empresas eléctricas. Nada máis. Menos de 4 minutos, señor presidente. Estamos mellorando. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Eu verá sobrado outro máis e tampouco verá dito moito. Mire, eu non sei por que dice que non estou convencido e que se me nota moito. Eu non sei se usted está convencido da tarifa eléctrica galega. Eu, desde logo, é que non sei o que é. Non hai un solo galego que o BNG lle explique que significa eso. Que medidas conleva, de que xeito van a coller e ustedes participar nas subastas e como facelo. Mire, o tarifazo do que fala usted, que afecta ao ano 2013, e só 2013, afecta a 14 das 17 autonomías. E, por tanto, non é un problema de Galicia, é un problema de Estado e aí o habrá que tratar. A Xunta de Galicia xa presentou recurso contra iso. E o seu presidente dixo que jamás permitiría, e además pediría a suspensión do acordo, de que eses 38 millóns pasaran a ter que ser pagados por os galegos. Por tanto, dícenos a favor das eléctricas. Mire, cando chegou o Partido Popular ao Goberno de España no ano 2011, había esa descompensación de 30.000 millóns de euros. E o primeiro que planteou unha reforma exhaustiva do sistema eléctrico, que a lei eléctrica de 2013, foi o Partido Popular. O que lle deu a cabeza a todas as empresas eléctricas. E, efectivamente, houve que tomar medidas, e medidas de enfrentarse a elas. E, gracias a eso, no ano 16 xa houve un superávit de 150 millóns de euros. E esa é a realidade. Ahora, usted o que ten que explicar, máis alá desa proposta do IVA, onde xa lle fixemos unha emenda e podemos estar todos de acordo con que se estudie, volvolle a reiterar a pregunta. Usted plantexa unha tarifa eléctrica galega, inédita no territorio español, e eu que lle pregunto é en que consta, que hai que facer con ela. Porque cando ustedes falan da tarifa eléctrica vasca, que non existe, o único que hai é un pacto do goberno central co goberno vasco que lle costou aos españoles 40 millóns de euros e que, ademais, e eu collolle periódicos de tirada vasca non de dereitas, donde dice que, gracias a acordo, a factura nos hogares en Euskadi aumentou un 50%. Serviulle para que 200 empresas electrointensivas puderan baixar os seus costes, como é o caso de Alcoa, que despois se fará. Por resto, non. Pero aí o que hai non é ningún bono vasco. Hai un pacto onde o goberno de España paga ese superávit que pagamos todos os españois. Por tanto, eu creo que hai que facer reformas e que hai que seguir meténdolle man ás eléctricas e que temos que estudiar o tema do IVA e que temos que intentar que, efectivamente, empresas como Alcoa podan ser competitivas e para iso haxa que liberar eses 150 millóns que o goberno está retendo e que hai que ir nesa línea e exigirlle algo tan simple ás eléctricas como que fagan unha factura de luz entendible, porque nin entendemos os usuarios, nin entende nadie, porque cando vas a unha oficina a que xa expliquen nin os propios profesionais da empresa o entenden. Pero deso, a súa ensoñación desa tarifa eléctrica, que sí que piden como un eslogan, pero que son incapaces de aclarar en que vai costar, que coste vai ter, e se además legalmente é posible, déixense de contar mentiras, díganlle aos galegos a verdade, díganlle que non hai proxecto, que non hai realidade, que non hai nada, que é un eslogan político, e que ademais conseguiron solo que o 0,6% dos galegos, das 17.850 firmas, avalaran eso. Moitas gracias. 3 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias. Fundamentalmente, reiterarse no exposto no primeiro turno. Falta moito por desenvolver desa suposta tarifa eléctrica e creemos que o que hai é que valorar outras cuestións. O gallá esa fose a solución á pobreza enerxética que se ten instalado na sociedade.
eu creo que é un problema de renda, non é un problema de coste de enerxía na máis, porque o que ten un problema para pagar a luz a final de mes tamén ten un problema para ir ao supermercado comprar alimentos de calidade para a súa familia, como ten problemas, o millor, pois, para soster un fillo estudiando nun campus universitario que non está na inmediatez de onde vive o demais. Por lo tanto, o mellor o que temos é que afondar con maior perspectiva, como decía antes, estas situacións, que seguro que é un adxuvante, absolutamente convencido de que axuda a mellorar a situación. Pero leválo a que tamén a solución a instalación e a implantación de empresas, non, tamén pode ser unha axuda, pero non é unha solución definitiva. Nin é o que están pedindo, a xente non está pedindo unha tarefa, por exemplo, unha tarifa eléctrica galega, por exemplo, o tema das industrias electrointensivas. O que están pedindo son períodos de garantía de coste e, polo tanto, de estabilidade para a planificación do desenvolvemento da actividade económica da empresa. Polo tanto, mantemos esa posición que, dende logo, nada ten que ver coas portas xiratorias nin con outras cuestións que non sei o que pintan en este debate, que ten que ver, oiga, pois, con unha invitación a debatir toda a sociedade, tamén nas corporacións locais, porque non, pois, de cara a eso. É verdade que consideramos a enerxía, como vostedes, un servizo básico e fundamental, non por unha cuestión filosófica ou ideolóxica, senón por unha cuestión realista, como vamos a desenvolver a nosa vida cotiá despois de facernos dependentes da enerxía casi para calquera cuestión cotidiana e diaria. E, polo tanto, se debe garantir. É verdade que podemos remontarnos á privatización das grandes produtoras enerxéticas, a irrupción da produción privada porque dentro do ámbito público non se era capaz de satisfacer unha demanda que iba inherente ao desenvolvemento industrial, ao desenvolvemento social, tamén de asentamento poboacional, novos modelos productivos e tamén de consumo nos fogares, ou como nos vamos a esquecer desas negociacións que agora, lamentablemente, temos que soportar. O que máis preocupa desto é a desconfianza que se instala no consumidor, evidente e razoable, e tamén non acabar sabendo cal é a razón real pola que pagamos un prezo que, aí si estou de acordo, é abusivo pola enerxía. Un prezo absolutamente desorbitado, e onde, como ben se di, se viña pagando menos por máis consumo que agora na situación actual. Eso haberá que abordalo e haberá que desenvolvelo, pero, como digo, cunha perspectiva amplia na que creo, na que podo dicir que está o Partido Socialista. Atendamos os problemas dos cidadáns, que o enerxético é un deles tamén, pero dunha perspectiva un pouco máis ampla que o concreto, que sí, que sona ben, pero que non é a solución de todos os males. Un minuto para rematar o Cerdo Benega. Bueno, esperemos que non faga falta. Bueno, indo á intervención do portavoz do Partido Socialista, considerando que a enerxía é un ben básico, supoño que o de que lle aplique un IVA do 4% estará xa ao caer, imagino, non? Xa hai orzamentos no ano que ven, pois a ver se xa ten un IVA do 4%, incluso reforma na propia estrutura da factura para que alguén que non consume nin un solo kilovatio non teña que pagar case 30 euros ao mes. E isto non estou inventando, é unha realidade. Pola reforma que fixo o Partido Popular no ano 2013, que tan boa foi que alguén que non consume nin un kilovatio ao mes paga case 30 euros de luz. Iso foi a través da reforma que fixo o Partido Popular, ou reforma do Partido Popular que provocou que nos últimos 8 anos subira a electricidade un 34%. Ou no último ano un 8%, que ainda dai non ten culpa o novo goberno do Partido Socialista. Ainda sigue arrastrando o que é a política enerxética do Partido Popular. Esa foi a reforma que fixo o Partido Popular. E agora, encima, vamos pagar 138 millóns de euros máis do tarifazo eléctrico, que ninguén fixe absolutamente nada para que iso non recaera sobre os consumidores do Estado español e de Galiza en particular. E remato xa dicindo textualmente o que dixo
o director xeral de Enerxía, Bernardo Tahoces, a unha pregunta de BNG sobre a cuestión, no ano 2017. Entrecomillado, textual. Ningún consumidor vai pagar porque non hai suplemento territorial. Agora constatamos que hai que pagar 38.211.000, que son algo así como sobre 16 euros por mes durante un ano, algo así, unha cousa así. Non recordo exactamente as cifras. Que vamos ter que pagarlo todos e todas, e ninguén está disposto a facer nada para evitalo. A nosa moción era moitísimo máis amplia co que a tarifa eléctrica, que non deixa de ser unha serie de reformas legais no organismo ou no órgano que corresponda para que se teña en conta a condición de Galicia a hora de estipular o precio de electricidade. Nada máis. Pero, por exemplo, se cando a propia comunidade autónoma puxo uns impostos ás eléctricas, ahora temos que devolvérllelo. É algo tan sencillo como eso, que poidamos poñer desde a comunidade autónoma impostos ás empresas eléctricas, por exemplo. Algo tan básico como eso, que ahora temos que devolverlo. 38 millóns de euros. Cada cidadán ten que devolverlle ese diñeiro. Impostos que a comunidade autónoma lle puxo ás empresas eléctricas polo seu peaxe enerxético. Vale? Ou empresas como Endesa, por exemplo, a propietaria da térmica das Pontes, que pague o seu imposto de beneficios en Galicia. Que cousa máis lóxica que eso. Esas son partes, entre outras moitos cambios estruturais, que tería esa factura, esa tarifa propia galega que teña en conta as condicións especiales que ten Galiza no tema enerxético e, sobre todo, a necesidade que ten de industrialización. Pero, bueno, ese dará para outro debate e o mellor hai que traer especificamente aquí para falar do que nós propoñemos ou como implementaríamos unha tarifa propia do noso país. Perdón, que me pasei algo máis do minuto. Perdón, presidente, non sei se o BNG acepta a emenda que lle presentou o Partido Popular. No. Bien. Normalmente, nestes casos, é unha nova moción. Traigan ustedes. Que nós votaremos. E, mire, se trae unha moción solo con ese punto de acordo, vai ter o voto favorable do BNG. Non vai ter ningún problema. Entón, entendo que votamos a moción según estaba. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Non se aproba a moción. 13º punto. Moción do Grupo Provincial do BNG en apoio aos traballadoras e traballadores de Alcoa e da continuidade da actividade industrial nas plantas de A Coruña e San Cibrao. Hai unha moción do Partido Popular no mesmo sentido, me parece, incluso se chegaba, falaba de debatila en un rato e poder chegar a un acordo. Se queren debatimos os dous puntos e despois se mira se chegamos a un acordo. O que se propoñía era o debate conxunto dos dous puntos. Cabenia, señor presidente. Como? Que lle pido a palabra, señor presidente. A que pide a palabra? Sí. Unha cuestión de orde. Básicamente, vamos a ver, eu creo que dada a trascendencia do asunto, a periodicidade con que isto ven aparecendo, supoñendo que todos, inda que o Partido Socialista tampouco presentou unha moción, supoño porque antes a presentaron outros grupos, nin eu tampouco, eu creo que debíamos ir máis lexos de debatir as dúas mocións conxuntamente e facer unha declaración institucional deste organismo donde se recolleran os puntos de todos os grupos co fin de darlle máis forza e máis presencia mesma, porque non estamos falando dun problema solo que a logo en principio non lle afecta, pero que é un problema que afecta a unha autonomía como é Asturias, afecta en parte a autonomía galega, inda que o noso quede un pouco no limbo de momento, pero que probablemente en outro momento determinado volverá a reaparecer e facelo. Eu creo que como representantes das forzas políticas desta provincia debíamos demostrar unanimidade un acordo contundente para opoñernos a esas actuacións e a esa forma de actuar da empresa que creo que roza o piratismo ou o chantaje en algúns casos. Nada máis e moitas gracias. Creo que eso era o que se trataba, máis ou menos, pero creo que queren debatila, non? Por lo que estou vendo os que presentaron a moción queren debatila ou se non, mirámoslo, chegar a un acordo. A última noticia que tiña, pois eso, que querían debatir os puntos, pero vamos. Sí, eu penso que se pode debatir, como decía Martínez, pois incluir o máximo número de puntos posibles que satisfagan pois as diferentes sensibilidades e tamén o que antes nos dixeron os representantes do Comité de Empresas que ali estuvemos
presentes cando asistimos. Podes falar, claro, para chegar a unha declaración institucional habrá que falalo. Eu penso que se debe falar aquí, non hai por que facer ningún receso. Falase aquí directamente e se debate. O receso é en caso... Entendo que sí, que vamos a chegar a un acordo. Se me permite, a opinión do Grupo Provincial do Partido Popular, presidente, creo que neste tema o que menos nos demandan os traballadores e os veciños son debates, e non entendemento. E, dende logo, este grupo está absolutamente a favor de que se consensúe unha declaración institucional e que ninguén veña aquí pois a facer política ou debates dunha situación que nos preocupa a todos e que, indudablemente, o que nos demanda a xente é unidade, que, por certo, se está a ver en outras corporacións, en outras sesións plenarias. En todo caso, se un dos grupos mantén a moción para debatir, obviamente nos defenderémola tamén cos nosos argumentos e ca mesma intención de chegar a un acordo. Sí, xa que todos os grupos expresan a súa vontade sobre como tramitar este asunto, no Grupo Provincial Socialista consideramos que todas as propostas presentadas e as que ao mellor non se presentaron, pero tamén hai, persiguen o mesmo fin, que é poñerse do lado dos traballadores, poñerse do lado da industria que está implantada en Galicia, que afecta tamén a Áviles, e, polo tanto, traballar conxuntamente e mancomunadamente para revertir a situación que non afecta a nosa provincia, pero que pode ser real. Non estamos ante un debate como o do ano 2016, 15, 14 ou 13, no que había unha demanda de axilidade para a tarifa eléctrica, estamos con un ERE encima da mesa. Non estamos nunha negociación de ameaza e chantaxe, estamos con un ERE encima da mesa. Polo tanto, dentro do Grupo Socialista se sirve para aliviar o debate, anunciarles que votamos a favor da proposta do BNG, que votamos a favor da proposta do Partido Popular e que votamos a favor desta que se nos fixo chegar e que reproduce un acordo parlamentario. Polo tanto, consideramos perfectamente prescindible o debate se se quere consensuar un texto único, facer un receso e darlle lectura no pleno con ese texto que se considere, e se se quere non consensuar un texto único, nos vamos a apoiar todas as propostas porque todas propoñen e persiguen o mesmo fin. Porque parece que é o que tiña máis reticencia. Sí, eu creo que estamos no camiño de chegar a un entendemento, porque aínda que se debatiran as mocións, nós non íbamos a votar en contra da moción do Partido Popular, podíamos votar a favor, podíamos estarnos, pero nunca en contra porque hai cousas nas que coincidimos. Esa proposta que se está poñendo por aí, creo que é o acordo do Parlamento do 24 de outubro, me parece que decía Demetrio antes, tamén nos vale. Está a proposta do Comité de Empresa, que, bueno, os que estuvemos antes ali sabemos cal é, e hai un acordo do ano 2016, do pleno do 31 de maio, aquí nesta mesma Diputación, que foi unha declaración institucional cando se rumoreaba que se iba a vender Alcoa, e tamén consensuamos eses puntos de acordo, tamén vale esa. Entonces, eu creo que, dito isto, faigamos ese receso e a ver, non fai falta facer 10 puntos, non? Pois poñer, eu xa digo, que se recollen todas as sensibilidades e tirar do que me dicía antes Demetrio, dese acordo do Parlamento, e engadimos o que haxa que engadir e... Sí, entregouse ao principio do pleno o acordo que se chegou no Parlamento o día 23 de outubro. Está consensuado xa por todos os grupos alí. Eu creo que é unha forma de mostrar o apoio unánime tamén neste pleno a un texto xa consensuado. Eu creo que sería o máis coherente, non? Lanzamos un mensaxe de unidade, pídese, non se especifica o nome de Alcoa especificante, senón que van todas as empresas electrointensivas, pídese o mantemento do emprego e a viabilidade tecnolóxica. Eu creo que é algo que estamos todos de acordo, é un texto, xa digo, consensuado no Parlamento de Galicia. Eu creo que sería o bon que o presidente mismo que podría pasar lectura a este texto e aprobalo de forma unánime tamén aquí. Non sei se están de acordo, a mí me vale esa opción e non sei se teña a proposta do Parlamento aí, se non, se lles vale, se non lles vale.
habría que facer unha corrección, porque aquí falas exclusivamente da Coruña. Non se fala de San Cibrao, que sí lle afecta, ten a súa importancia. En caso de pechar a Vilés, en caso de pechar San Cibrao, con respecto aos postos de traballo, eso influye moitísimo. Con respecto aos postos de traballo na provincia e na comarca. Influye moito. Sí, bueno, fai referencia a Coruña no último punto por la retirada do ERE, porque pide a retirada do ERE, nos outros puntos non, pero pide onde está presentado o ERE na Coruña. Que serían na última liña solucións que teñan que presentar liñas de actuación adecuadas e de futuro que garantan o mantemento de produción e o emprego nas diferentes factorías, e xa está. Non? A primeira fai referencia ao ERE específico de Coruña e no último párrafo do punto 4 si encubrir, pois englobar todas as factorías. Entonces quedamos así. Que non está aquí presente, pues, tamén nos vale, pero xa anunciou tamén, o señor Martínez o dirá, falará por él. Non sei, é verdade. A ver, en que quedamos? A ver, por que non se xuntan... A ver, os voceiros 5 minutos de receso, 3 ou 4 personas e... A min váleme calquera acordo que teñades os 3 grupos mayoritarios, non hai problema ningún, eu vou votar a favor tamén de todo. Porque creo que é un tema, pois, urgente... Os voceiros que se xunten e que acaben rapidamente. 5 minutos, venga.
Continuamos logo. Está aclarado todo, non? Bueno, pues pasamos a unha cuestión que creo que falei casi en privado. Se ben lles parece, a acta contería as dúas mocións e logo reflexaría que os grupos de común acordo e por unanimidade acordan, vai a redundancia, esa declaración institucional. Está claro? Digo, porque a acta hai que facela de alguna maneira. Bien, pois 15º punto. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á subida do imposto ao diésel. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Moi brevemente, creo que non vai ser necesario consumir todos os minutos. Este grupo normalmente non suele presentar iniciativas instando directamente ao Goberno Central. Ademais, vimos de vivir, especialmente na época do besteirismo, pois a utilización deste pleno para intentar facer unha crítica política despiadada, ben seña o Goberno do Estado cando gobernaba o Partido Popular, ben seña o Goberno da Xunta, esa intención aínda se perpetúa, basta escoitar o presidente na súa presentación de orzamentos de onte, bueno, máis ben presentación de orzamentos de onte non fixo unha crítica despiadada á Xunta de Galicia, pero sí que neste caso, e tendo en conta que entendemos que afecta moi directamente á economía dos veciños da nosa provincia, especialmente os veciños desta provincia, por moitas razóns, pois pola gran presencia que hai de vehículos que consumen este hidrocarburo, pola importancia das distancias, ca nosa dispersión xeográfica, bueno, en definitiva, porque, ademais de ser unha medida moi rexeitada que xenera rechazo, que pon en perigo postos de traballo e que, en definitiva, é un exemplo máis desta falta de rigor na política fiscal e económica que ten o Goberno do Estado, que despois dun momento de recesión económica como que acabamos de vivir, despois dunha situación económicamente tan difícil que supuxo estar este país a borde da intervención, pois esa estabilidade fiscal, esa seguridade xurídica, esa certeza política, en definitiva, esa estabilidade dun goberno, pois é absolutamente necesario. E estas medidas, como a que acaban de anunciar, que está sendo definida como dieselazo, pois vai a causar de perpetuarse unha importante perxuízo económico para moitos autónomos, para moitos pequenos produtores, para as economías familiares, en definitiva, para pensionistas, para as persoas de rendas máis baixas que este tipo de medidas lles afecta total e absolutamente, é dicir, incluso cando o Goberno socialista presume de determinados principios e valores, precisamente na aplicación deste incremento, deste dieselazo, afecta as rendas máis baixas e na nosa provincia, insisto, dunha maneira matematicamente moi clara. Nos solicitamos, facemos na exposición de motivos, as razóns polas que creemos que se debe solicitar o que solicitamos é que insiste o Goberno do Estado a que renuncie a ese gravamen sobre o diésel, polo menos hasta que se produzca unha transición ordenada de tecnoloxías polo impacto negativo que ten sobre o emprego, en primer lugar, pero tamén, dende o punto de vista impositivo, sobre as clases medias e colectivos máis vulnerables, e instar tamén ao Goberno do Estado a que só cando finalice ese período de transición, no caso de que persista na intención de subir o imposto do diésel, se garanta que queden excluídos do mesmo todos os autónomos e profesionais sen discriminación a ningún sector e todos os colectivos vulnerables. Creemos que son destas decisións nas que unha provincia como a nosa debe estar unida e, ademais, creo que o debate desta moción se produce no momento plenario oportuno despois dun acordo tamén por algo absolutamente importante como é a situación da factoría que xera tantos postos de traballo, neste caso da Mariña, pero que non só afecta a esa parte da provincia. Entón, neste primer intervención, nada máis. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Estando de acordo que, debido ao cambio climático, no que creo profundamente, hai que tomar medidas de algún tipo para controlar as emisións, desde logo creo que é unha medida precipitada e que creou gran confusión, non só a nivel de usuarios, sino de industria, etc.,
creo que veu probablemente movida ou promovida, independentemente que poda creer que a ministra, e valga a redundancia, crea profundamente nesa necesidade, o que se buscou é buscar accións que vimos acción deste goberno, que era vender fume, inda que o presidente está fora todos os días, pero, bueno, con propostas e ofertas que non sabemos a onde van, sin consenso, sin acordo, lanzando globos sonda, que o único que están a crear é confusión en distintos campos da vida política e profesional de moita xente. Eu creo que lanzarse a esta proposta sin estudio, sin consenso, sin acordo, como se fixo, non deixa de ser certo despropósito. Eu creo que propostas como esta, que van a incidir na vida de moitas persoas, deben de ser máis meditadas e estudiadas. Por elo, eu vou apoiar a esta proposta do Partido Popular. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos, o vocero do BNG. Ben, tampouco vou necesitar os 6 minutos. Bueno, decía a señora Candia que non tiña costumbre de presentar este tipo de propostas instando ao Goberno Central. Eso era cando gobernaba o Partido Popular no Goberno Central, porque agora, tanto a emenda que presentou na moción anterior, refírome á da electricidade, como esta xa son instancias ao Goberno Central. Como cambiou o color, xa non hai ningún problema en facelo. De todas formas, estando de acordo no fondo da cuestión, que este imposto prexudica dun xeito moi importante aos máis débiles e ás pequenas e medianas empresas, aquelas que non poden negociar cas petroleras o precio do diésel que consumen, usuarios finais, autónomos, pequena empresa, etc. Se ben eso, podemos estar de acordo. Tamén é certo que me parece que algunhas afirmacións que se fan no corpo da moción rozan a irresponsabilidade. O único que vai pensar é que debe haber no Partido Popular técnicos que sacan o título no mesmo sitio que o señor Casado, ou da mesma forma, porque senón non se explica como a estas alturas se pode cuestionar o axente contaminante dos motores diésel, e que non ten explicación. E tamén me lembra aquelo do primo de Rajoy que negaba o cambio climático, que todos lembramos tamén naquela época, que o cambio climático era un invento que seu primo dicía que non existía tal cousa. Paréceme que é irresponsable. E moito máis cando, por exemplo, unha das principales empresas produtoras de automóbiles como é Toyota xa ten anunciado, non recordo se no ano 2019 ou no ano 2020, que deixa de fabricar motores diésel. Unha das potencias mundiales en fabricación de automóbiles. Supoño que por algo será, e non simplemente porque alguén se alarmou en exceso polo tema do medio ambiente e da contaminación dos motores diésel. É dicir, que algo hai que facer. O que non estamos de acordo, e aí compartimos, que a solución non é facerlle cargar eso aos usuarios finais do diésel, aos que todos os días, queiramos ou non, temos que ir a pagar o litro de diésel ás gasolineras. Bueno, vale, en todo caso, o que habría que avanzar é en aumentar, por exemplo, o que é todo o sistema de investigación para ir promocionando todos os temas de enerxéticos que non teñen ese efecto no que é o medio ambiente. Tiña apuntado aquí outra cousa máis que se me foi. Bueno, en definitiva, chegar a buscar sistemas e ir pouco a pouco primando en positivo o que é o uso de outro tipo de tecnoloxías para ir aparcando o diésel pouco a pouco e non facelo a base de facerlle pagar o morto, por así decirlo, o que é, como decía antes, o usuario final. En todo caso, un pouco de rigor lle pediríamos ao Partido Popular en todo eso e non que agora que non gobernan, pois veñen agora con estas historias cando despois se cargaron de impostos outro tipo de carburantes sin ningún tipo de problema, sin cortarse ni un pelo. 6 minutos o vocero do Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Vaya por diante que vamos a apoiar esta proposta, pese a que a parte expositiva parece pensada máis para buscar o disenso que o consenso. Pero non vamos a esquecernos do obxectivo final que temos, que é o de advertir do impacto que pode ter esta suposta, porque de momento é suposta, non está feita, subida do diésel. Creo que hai que contextualizala un pouco tamén. Estamos dentro dun marco europeo cunha Axenda 2030 en cuestións medioambientais
que non é que se lle ocurra ahora a alguén en España decir vamos a abandonar o diésel. Hai unha senda europea marcada nese sentido que teñen que transpoñer os estados e que, pois, en este tamén toca corresponder. Evidentemente, ten unha afectación importante en esta provincia. E a min pareceme moi atractivo e moi interesante que se traiga a colación que precisamente nesta provincia vai a ter maior impacto que en outras, porque temos rentas máis baixas, cando temos evitado, cando temos inhibido ou esquivado moitísimas veces o debate precisamente de por que en Lugo temos esas rentas máis baixas e que quizáis sexa o que teñamos que atallar. Non obstante, parecenos axeitado que non se faga de xeito abrupto este incremento do prezo do carburante pola vía da tributación, máis nun momento no que estamos no ciclo de custes do petróleo que leva que estemos pois nuns prezos altos do diésel actualmente, do diésel e da gasolina. Todo o mundo sabemos como se comporta e que os prezos de hai unhas semanas do barril de petróleo pois están marcando hoxe o precio nas nosas estacións de servicio nos puntos de suministro. Por lo tanto, pese a non compartir a parte expositiva na maior parte dos termos que implica, vamos a votar a favor desta proposta, tratando pois de advertir unha vez máis, que por certo o Partido Socialista na provincia de Lugo xa o ten feito, de advertir unha vez máis do inapropiado desta subida do diésel, se fai nos termos que se rumorea que tampouco hai nada certo sobre ela. Tres minutos o vocero do Partido Popular. Precisamente o contexto será o que mellor explique esa medida absolutamente improvisada e que non creo que sexa dende logo acertada para cumprir a directrices europeas ir a través de improvisacións ou declarar a guerra ao vehículo diésel. Aí me refería. Hai que aproveitar os espacios de consenso que nos dá este mandato e creo que este é un deles. Creo que non está de máis recordar que o impacto nesta provincia non só pola parte económica, que o 88% do consumo de combustible na nosa provincia é diésel. Entón, iso estadísticamente tamén aclara que estamos a chegar a moitas máis familias. En todo caso, moitas veces teño dito e demostrado que exemplo de coherencia precisamente non é o Bloque Nacionalista Galego, polo menos neste mandato, que se fixéramos unha relación de cambios de sentido do voto e de cambios de criterio dos 8 anos anteriores a este, pois probablemente o señor Ferreiro, que yo digo ademais con todo o afecto e no mellor sentido, acabaría hasta sonrojándose, porque seguramente hasta non compartiría moitos dos pronunciamentos. Pero non se trata diso, trátase de aplaudir pois o esforzo que os grupos políticos facemos, hai que dicilo esforzo, porque estamos tan pouco acostumbrados que xa casi pensamos que non existía. Agradecer pois ese tono máis institucional e menos belixerante do voceiro do Partido Socialista e, sobre todo, o compromiso entre todos de trasladalo pois a todas aquelas instancias que teñen a capacidade de que isto non ocurra. É dicir, que o que se busque desta iniciativa non sexa salir dun pleno máis ou menos con un acordo que quede nun papel e que despois non sexa respetado. É indudable que cada un ten máis capacidade de influencia, aínda que sabemos que o goberno de Pedro Sánchez pois é un goberno absolutamente en minoría, probablemente pase a historia por ser o primer presidente que goberna a pesar de perder as eleccións, polo menos a nivel español, a nivel outras institucións, aquí xa estamos máis acostumbrados. Pero acordos como este, pois, ao mellor lle poden facer rectificar e decir que hai moita ideoloxía nesa medida e moi pouca ecoloxía, ou polo menos esa é a nosa opinión, e que a loita contra o cambio climático pois non se pode facer desta maneira improvisada, porque ao final acabarán apagando sempre os mesmos que son os máis débiles.
que iso, aínda que o repetimos todos, algúns máis que outros, despois, cando toca gobernar, e realmente cando temos que manifestalo dunha maneira que non dé lugar a dudas, e isto polo menos pode ser unha delas. Así que agradecer o apoio de todos os grupos políticos e tamén pedirlles o compromiso de que se traslade ao Goberno de España. 3 minutos, Benega. Moi breve, simplemente dúas cuestións. Unha que me quedou antes, sabía que me quedaba algo. E dicía ora un pouco a señora Candia, non? Dicindo o número de vehículos diésel que hai na provincia de Lugo. En Galicia, no Estado español en xeral, o número de motores diésel é algo inaudito en Europa. O sea, o porcentaxe de coches diésel que hai non ten... Os últimos datos, hai tempo que nos vexo, pero os últimos datos que vira non había comparativa en toda a Europa occidental de que houbera tal cantidad de vehículos diésel con respecto á gasolina. Pero iso ocorre tamén porque se nos incitou a elo. Porque desde distintas administracións se promocionou de forma implícita ou explícita que se compraran coches diésel no canto de coches de gasolina, non? Co cal agora non se nos pode facer pagar encima esa cuestión. Podráse intentar invertir a tendencia, invertir o proceso, beneficiar ou promover outro tipo de tecnoloxías, pero non facernos pagar o feito de ter eses motores diésel. E para rematar, só lembrar que no ano 2015 que ten moito que ver cos precios dos combustibles, que tamén son os máis altos do Estado despois de impostos, os que temos no noso país, en Galiza, e despois da lei, precisamente, 45/2015 do Partido Popular na Xunta de Galicia, que regulou que a instalación de empresas suministradoras de produtos petrolíferos, pois conseguiuse algo moi importante, que foi que precisamente os precios da Comunidade Autónoma Galega, do país galego, de Galiza, foran os máis altos do Estado español despois de impostos, non? Co cal tamén eu creo que, a parte de instar ao Goberno Central a que non faga a barbaridade de poñer ese imposto, tamén desde a Xunta deberse reflexionar e ver que é o que fixeron mal nesa lei para que sigamos tendo os precios máis altos do Estado español no que é no precio da gasolina e do gasoil. 3 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias. Vamos a seguir votando a favor prese a que trate de provocar con temas que non teñen absolutamente nada que ver con este debate, señora Candia. É dicir, que sigan cuestionando os dereitos democráticos dos que estamos dotados desde o ano 78, pois a verdade é que moi pouco lle ofrece a saúde política e a sociedade. Que vostedes estén máis preocupados de por que Pedro Sánchez consigue unha maioría parlamentaria para votar a Rajoy do goberno, de por que Rajoy non mantén os apoios que tuvo para ser investido, e que non sean capaces de pensar que a corrupción está no Partido Popular, non nos deputados no Congreso que apoiaron a moción de censura. Bueno, pois mire, se eso ten que ver co diésel, pois veña diésel, vexa. Pese a eso, nos vámonos a manter no tema do diésel. Por certo, facía vostede unha apelación de que o trasladásemos ao Goberno de España. Desde os grupos políticos, desde o Partido Socialista, xa o temos feito. Hai máis de un mes que nos temos dirixido en un sentido parecido ao que di na moción. Actitude que, por certo, votamos de menos no Partido Popular cando gobernaba o Partido Popular, que nunca lle trasladaba que era necesario impulsar definitivamente aquela A76, que non se podía permitir que non houbese avances na autovía da Mariña e moitas outras cuestións que decían vostedes que o estaban facendo fantásticamente. Nós, en eso, somos coherentes, cando temos algo que aconsellar, aunque sea en debates que ao mellor non ten moito sentido que teñamos, porque se falamos dunha directiva europea que hai que transpoñerla obrigatoriamente, pouco temos que decir respecto a ela. Pero, por se acaso, si hai algo que decir, decimos que consideramos inadecuado que se produza ademais en este momento. Un minuto para rematar. Xa me parecía a min moi sospechoso ou tiña hoxe un problema de saúde o seu tono, tiña que dar algunha patada, pero mire, a nós realmente non nos preocupa neste momento como chegou Pedro Sánchez ao goberno, e máis,
foi vostede o que dixo que era necesario contextualizar, senón nin sequera daríamos esa mirada ao retrovisor. O que nos preocupa é que a súa política de xestión non seña iso, senón unha política de xestos que é a que pretendía facer con decisións como esta. Eu non sei se vostede o trasladou a Madrid. É ben coñecido que vostede intenta a comunicación de Madrid, aínda quero recordar, recén nomeado o novo goberno anunciou nos medios de comunicación que iba a Madrid a colocar a persoas da súa confianza, máis ou menos nos postos que habilite a nova estructura, non? Iba un pouco a negociar o peso do Partido Socialista en este novo escenario. Non sei se os coitaron moito, polo de pronto tamén sabemos que incluso en Santiago pois non son moi ben acollidas as súas propostas, tamén polo que din vostedes nos medios de comunicación. Pero, neste caso, iso tamén é o menos importante. O importante de todo isto, en este papel máis institucional, é que se traslade esta proposta e que os nosos representantes en Madrid, os deputados que representan o Partido Socialista, os deputados que representan o Partido Popular, en definitiva, todos os representantes nacionais da nosa provincia, pois que se comprometan con esta declaración, entón, tendo conta ese escenario que máis que ser un escenario negativo, pois tamén é un escenario de oportunidades, indudablemente esta proposta poderá ser retirada, que é, créame, o único obxectivo que buscábamos con esta moción, que os veciños e veciñas da nosa provincia non sufran o que, dende a nosa humilde opinión, era unha medida absolutamente desproporcionada que afectaba a rentas máis baixas, que afectaba a casi 9 de cada 10 vehículos da nosa provincia e que, en definitiva, non queríamos que se aprobase. Hoxe damos un paso máis e, a pesar dese intento de reventar o consenso, eu agradezcolle tanto a vostede como ao resto dos representantes o apoio unánime desta proposta. Ben, entendo que hai unanimidade na moción, non? Pasamos ao seguinte punto, punto do número 16. Moción do señor deputado non escrito relativa á financiación e promoción de cursos de socorristas. 6 minutos. Gracias, señor presidente. Vamos a ver se non temos que utilizar o reloj astuto e acabamos antes. Mire, a moción vou a dar por defendida nos seus propios términos, debido a hora, pero sí que basicamente recordar que no ano 2016 presentouse esta petición. Eu, a verdade, presumo da ignorancia, porque na emenda que presenta o Grupo Provincial Socialista, obviamente moito máis traballado, ao fin e ao cabo dispón de un número importante de asesores, pero que coincide basicamente comigo, ven un apartado que dice que no decembro de 2016, ou sea, un mes despois das mocións, da moción miña, impulsaba a organización dos cursos de socorristas en espacios acuáticos naturais e outro en espacios acuáticos que supoño que é unha piscina no que practicaron 30 persoas. Eu, repito, alego miña ignorancia porque me extraña ademais que un organismo e un goberno que gasta máis de 8 millóns de euros en propaganda, pois non houbera feito un panfleto, non houbera comunicado, non houbera posto na página web ou de alguma maneira, salvo que fora un curso para amigos, que probablemente foi así. Non conozco, repito, falo desde a ignorancia, non conozco convocatoria pública nin que nadie souperou falara destes cursos, pero, bueno, é a dinámica que hai. Como eu creo que esta problemática se volveu a repetir tanto no ano 2017 como no ano 2018, eu creo que desde aquí debemos de poñer cartos e recursos para facelo se a Xunta non o fai, que parece ser que non, porque, claro, ustedes presentan unha emenda donde instan a Xunta. Mire, o que tiña que instar a Xunta son eu, pero eu non vou nin instar a Xunta nin instar ao Goberno Central. Isto a esta institución que gasta unha cantidad importante en recursos para cursos que creo que son necesarios e que incluso se hubiera habido publicidade suficiente e hubiera sabido, pois probablemente me hubiera presentado a facer o curso, porque en caso de que non consiga socorrista, de paso que vou á piscina da municipal, pois podía renunciar ao sueldo público que dispoño e facer ese cometido, facendo un servicio aos nosos veciños. A don Lino non lle gusta, pero que vamos a facer? Claro, tampouco ten piscina, me parece. Entonces, simplemente dala por debatida, esperar que estes cursos que si van a facer e van cumprir a moción, os cursos teñan a publicidade suficiente e que todas aquelas persoas interesadas en facelos podan optar a eles. Nada máis e moitas grazas.
6 minutos o voceiro do PSOE. Moi brevemente tamén, porque xa se ten falado en moitas ocasións, faime gracia, eu creo que ten moitas outras cualidades, pero non vexo dedicándose ao socorrismo, ao salvamento. En definitiva, eu, con cariño digo, tamén teño que concretar algunha cuestión, por eso traemos esa moción, non? Porque ten unhas inconcrecións importantes. Fala na súa parte expositiva que o 26 de novembro do 16 se aproba por unanimidade este acordo, e iso non é verdade. Eu supoño que vostedes estaría referindo o 15 de decembro dese mesmo ano, onde sí, efectivamente, se aproba por unanimidade, a pesar de que non foi aceptada ni unha soa das enmendas de este grupo político. Eu creo que eran enmendas que tiñan un certo criterio, sobre todo no eido competencial, do que logo falarei. En segundo lugar, volve a equivocarse cando di que non nada se ten feito, porque se impulsou no marco do convenio de colaboración ca Escola de Organización Industrial dous cursos concretamente para formar a 30 socorristas. Un deles iniciouse o 24 de abril e outro o 2 de maio. Un para socorrismo en espazos acuáticos naturais de 420 horas e outro de 370 horas de formación. Cousa distinta que non o vira, porque vexo, ou se despistou o que seña, pero si se lle deu publicidade nas redes sociais, na páxina web, etc. E que, por certo, que vaya por riba, por si alguén pon en dúbida a transparencia, a selección a fixo a Escola de Organización Industrial, nós non tivemos absolutamente nada que ver niso. En terceiro lugar, xa lle adianto, como xa adiantei no seu día, que de non aceptarse as emendas nesta ocasión, pois non vamos a apoiar esta moción. Por que? Pois moi sinxelo, porque volvendo de que sempre falamos que non se cumpren os mandatos plenarios, efectivamente se cumpliu unha vez máis outro mandato plenario, se executaron 2 cursos, se formaron a 30 personas, creo que non remataron exactamente as 30 porque non deron superado a certificación de profesionalidade, pero independentemente deso, e aí si lle dou a razón que o número de afogamentos se incrementa no ano 18, co cal parece que a solución non é que a Deputación e os concellos fagan máis cursos. Dígolle que non é, insistindo no que xa lle dicía no 16, o problema está no decreto do ano 2012, regulado por a Xunta, donde as exixencias e a formación mínima para os socorristas é moi elevada. E, ademais, os cursos teñen un custo entre 1.300 e 1.800 euros, que tamén supón un custo moi elevado, non? O curso que menos dura, ademais, é de 340 horas, o que máis extenso das 420, o que podemos equiparar case cun máster universitario para esta cuestión. Todo esforzo económico formativo que é requerido para traballar un máximo de 3 meses nas praias ou nas nosas piscinas é o que desanima a moitos a poder facelo. Digamos que cada ano se necesitan en Galicia preto de 1.000 socorristas, aproximadamente a tasa de reposición de novos socorristas, aparecen 40 novos socorristas cada ano. É dicir, se aparecen 40, casi a Diputación en 2 cursos formou os que non forma a Xunta, non? Pero, en definitiva, a temporalidade, a estacionalidade, e isto víase vir, e non nos equivocábamos, xa que hoxe non hai ninguna comunidade que seguir o modelo regulativo e formativo, o itinerario formativo que sigue a Xunta de Galicia. Isto non digo eu, di a presidenta da Federación de Salvamento e Socorrismo recentemente. Estos motivos se lle esgrimiron o director xeral de emergencias, o anterior e o actual, pero as formulacións non foron escoitadas. Este é un claro exemplo, como di a propia presidenta da Federación de Socorrismo, que se está legislando sen ir a raíz do problema. Non se poden aprobar as normas sen saber o que verdadeiramente se fan. E todo isto, por iso, desta volta, despois da experiencia, despois de haber cumprido o mandato plenario, e de chegar á conclusión de que no problema non está en que a Diputación e os concellos non caigamos nesa tela de araña do de sempre, do aburrimento, caer no erro de que a Xunta de Galicia, ao final, mande todo para as Diputacións e os concellos e non asuma directamente as súas responsabilidades, que é o que está pasando neste caso concreto. 6 minutos, o voceiro de Benega. Seis minutos o voceiro do Partido Popular. Pois tampouco vou agotar o tempo.
este grupo vai a apoiar, como xa apoiou na sesión plenaria desta institución de novembro do 16, non? Entendemos, ademais, que é unha reivindicación non só para as piscinas, sino para as playas. No debate, cando tomou uso da palabra o deputado non adscrito, non entendín moi ben o ofrecemento que facía de sustituir as socorristas en algunhas destas circunstancias. En todo caso, parece que non estaba de acordo algún dos deputados do Partido Socialista. O mellor non está de máis dicirlle que, dende logo, vostede, co Grupo Socialista, xa fixo algunha manifestación clara de salvaguardalos e de salvalos dun importante afogamento. Ben, é verdad que primeiro os tirara ao río, pero, en todo caso, vostede ten unha boa capacidade de xerar o problema e despois a solución. Así que, seguramente, aquí tamén, con esa insistencia, seguramente consigamos pois o que coincido en que é unha necesidade na nosa provincia, dende logo, que moitas veces no noso debate, nas nosas reivindicacións de infraestructuras, esquecemos pois unha das partes máis fermosas de Lugo, que é a nosa costa, con moitos kilómetros de praias, e que certamente a veces a cobertura destes profesionais tan necesarios, e vai tamén pola nosa parte o recoñecemento ao seu traballo e a esa capacidade tan encomiable que teñen de salvar vidas, pois noutras provincias poden ser, cando contan solo con instalacións como piscinas, no noso caso é certamente un problema cando chega o verán. Así que vai por diante o noso... Non sei se vai aceptar a emenda ou non, xa sabe que nese caso desvirtúa bastante a súa proposta, pero, bueno, polo que agora manifestamos é o voto a favor da súa proposta. Logo nos di que vai a facer ca emenda. 3 minutos. Gracias, señores presidentes, señores diputados. A verdade que o meu ego sale de aquí reforzado, non? Básicamente pola defensa que fai sempre o Grupo Socialista das miñas propostas, o sea, vai máis no adscrito que eu. É verdade que todo o que dixo comparto casi na totalidade. Repito que yo agradezco tamén con cariño, e imagino que esa referencia pues era eso. E tamén que me haxa susanado ou aportado a miña ignorancia pois unha serie de datos que xa habían sido debatidos en 2016, tanto en novembro como en decembro, pero que usted reitera aquí e que eu lle agradezco, porque obviamente o que trataba neste momento é, como é un proxecto manido e debatido, pues simplemente pasar o mellor posible, que creo que no fondo todos estamos de acordo, e que non ten por que haber rechazo a mesma, como non houve naquel momento. E por respecto á Xunta de Galicia, mire, eu xa reiterar as administracións públicas, Xunta de Galicia e Diputación de Lugo, na colaboración cos concellos e asociacións, promovan cursos socorristas. Eu creo que isto debe ser o espírito que debe de elevar esta moción. Eu non vou entrar aquí, o sea, como dixo, non me acordo agora quen fora, nin quito nin poño rei. Eu non lle vou pedir nin a ustedes que non aproveiten para atacar a Xunta ao Partido Popular para darlles a ustedes. Entonces, entre ustedes arreglo, pero a moción vaise manter tal como a presentei eu, non acepto as enmiendas, agradezcolle todo ese espírito construtivo, pero creo que se a máis fixeron 2 cursos, quere dicir que poden facer máis, sin que a Xunta de Galicia pois tamén colabore e axude e faga outros tantos como fan ustedes, e senón tamén lle votaremos en cara. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o voceiro do PSOE. Debater cunha persona que está á esquerda non resulta a veces complexo, non? Ou doado, máis ben resulta complexo, non? Pero, bueno, dito isto, digamos que sigo insistindo na cuestión, sigo me reafirmando que a veces tamén se aprende, non digo que os cursos estuveran mal, porque estiveron ben, foron positivos, pero insisto que o problema ten a Xunta de Galicia, a escaseza de recursos, os custos de recursos en canto á celebración de cursos, os custos son elevados, as altas exixencias formativas fronte ao resto de comunidades autónomas, a precariedade salarial, a estacionalidade.
o retraso nas convocatorias das subvencións, a falta de centros homologados, porque iso tamén é outro dos problemas importantes, en Lugo só hai 4, en Xove, Foz, a Cruz Vermella e unha entidade privada. Todo isto provoca que os socorristas prefiran a traballar a Asturias e non quedarse en Láncar ou en Becerreá. E fronte a isto, deben, xa que logo, e por iso vai a nosa proposta, modificar e flexibilizar o decreto no que se regula a obtención do título, atendendo aos criterios do que fan, o mesmo que fan outras comunidades, incrementar o número de cursos subvencionados, débense solventar o problema da estacionalidade e a precariedade laboral, incluso valorar a proposta recente da FEGAM de crear unha bolsa de socorristas para todo Galicia, apoiada pola FEGAM, e debese axilizar a convocatoria desas subvencións. É a única que pode solventalo é a Xunta de Galicia. Estamos a caer nese entramado de a Xunta invita e a Deputación os Concellos pagan. 3 minutos, Mériga. Nada, é só anunciar o noso voto a favor da emenda, da moción. 3 minutos o Partido Popular. Tamén anunciamos o voto favorable, non facemos uso do segundo turno. 1 minuto para rematar. Sí, señor presidente, basicamente teño que discrepar outra vez coa miña dereita, que a persoa que está a miña dereita, que os problemas non o ten a Xunta de Galicia, os problemas témolo os concellos, basicamente, que temos unhas instalacións que a veces non podemos utilizar porque non temos socorristas, e tamén, se temos os concellos, van a ter os veciños, e sobre todo que esas piscinas van ter que estar pechadas ou estuveron pechadas, as playas sin seguridade e sin bandeiras azuis, que as repercusións que ten tamén tanto no turismo como na parte económica, que creo que debe de facer que desde aquí, desde esta institución da que eu sou un membro, sin entrar en peleas partidarias, pois se poñan medios para poder facer outros 30 ou outros 60 neste inverno e poder solucionar os problemas da provincia de Lugo xa. Nada máis e moitas gracias. Tendo que non acepta a emenda, entón votos a moción sin emenda. Que? Votos a moción sin emenda. A moción tal como está. Nada máis e moitas gracias. Votos a favor da emenda. Perdón, da moción. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Queda aprobada a emenda. Perdón, a moción. Meteuseme na cabeza. 17º punto. De control e fiscalización conta do estado de execución dos acordos adoptados polo Pleno desta Corporación Provincial na sesión de 25 de setembro de 2018. Creo que se remitiron os grupos e a don Manuel Martínez este estado de ejecución ou non ejecución ou en ejecución dos acordos. Non sei se o recibiron. Sí, eu sí, se me permite, simplemente agradecerlle profundamente o traballo feito, porque parece ser que antes era imposible, non vamos a entrar a valorar actuacións anteriores, vamos vivir o presente e o futuro, e desde logo agradecerlle ver que ese traballo é posible e redunda ao final en beneficio de todos, independientemente que despois este de acordo ou non, con algúns ten en execución, porque a veces algúns con un simple decreto do presidente, se hai voluntad política cúmplese, pero bueno, xa é outro debate. Gracias por cumprir o regulamento e o artículo 114 e espero que no futuro isto siga sendo así. Nada máis e moitas gracias. 18º punto. Conta das resolucións da Presidencia adotadas durante o mes de setembro de 2018. Estánse mandando a todos os grupos semanalmente. Número 19, comunicacións da Presidencia. E asunto 20, rogos e preguntas regulamentariamente formuladas. Neste sentido, hai un rogo do BNG que pide que se retiren dos corredores da Deputación os retratos dos presidentes nomeados polo réxime fascista. Tómase notas, estudiará o tema. E hai pregunta do Partido Popular. Cando e en que documentación lle foi solicitada a Deputación por parte do xulgado número 1 de Lugo en relación con residencias de detención a maiores e cal foi remitida finalmente? Pois pedían a identificación das residencias que están abertas, o motivo polas cales non estaban abertas as outras, e a identificación das diferentes empresas que fixeron as obras. Iso foi o que se lle mandou ao xulgado. Hai outra pregunta do Partido Popular. Perdón, unha aclaración en relación a esa contestación. Enviou vostede algunha como aberta?
Non, claro. Se non están abertas non podo... A ver, obviamente, contestamos estas preguntas literalmente. Hai outra pregunta do Partido Popular referido ao Fogar de Santa María que vai contestar o vicepresidente. Ben, no Fogar de Santa María, ao largo da obra de rehabilitación dese edificio, encontráronse deficiencias que non se habían observado cando se redactou o proxecto referentes ao que son os forxados das plantas dese edificio. Isto fai que aí haxa un incremento do gasto, ese incremento do gasto creo que neste momento xa está cuantificado, pero eso de alguna maneira retrasou as obras porque hai que facer un modificado. A mí o que me comunicaron desde a dirección de obra é que a mediados do ano que ven esas obras estarán rematadas, pero digo con toda a cautela e con toda a precaución. En relación á ampliación de custo, que tamén iba na pregunta, e me di que ten valorado, pódenos decir a cifra? Creo que anda en torno aos 400.000 euros a maiores. Pero tamén o digo con toda a cautela porque non teño datos oficiales agora aquí na mão. A pregunta do diputado non escrito que se repite de outros plenos referido a cando pensa convocar un pleno e cal é, según vostede, o órgano habilitado ou legitimado para convocalo. Eu creo que xa descontestei no último pleno que quen pedía este pleno non está legitimado e, aparte, o pleno non é o órgano competente para esa función. Reitero ya, porque obviamente non me volvo a contestar. E volverei a reiterar no próximo pleno. Eu pregúntolle claramente que usted dixo que o pleno non era órgano competente. Nos entendemos que sí, e xa Dios dirá quen lle corresponda, entendendo por Dios os órganos competentes. Pero gustaríame, como usted afirmaba, que era outro órgano competente, que me diga de unha vez, se non quere que lle volva a preguntar por pleno do mes que ven, cal é o órgano que usted entende que é competente para convocar ese pleno. Xa lle expliquei... Non explicou nada. Estudie usted, non terá que estudiar, ir un pouco á escola e aprender as cousas. Normalmente non lle vou ter que decir usted que me faga a vida imposible. Ou si, eu teño que decirle como ten que facerme. Encima, eu digolle que, expliquei bastante ben, que o que ten que pedir eso non está legitimado, quen pediu nese caso o pleno non está legitimado e o pleno non é órgano competente. Saque as conclusións que queira. Señor presidente, eu creo que a obligación súa como presidente, volvemos ao debate do punto 1, é que se hai un órgano que lle pide un pleno extraordinario e non o competente, terá que remitilo, terá que explicarlle, eu creo que forma parte do funcionamento democrático de calquera institución, e senón os servicios xurídicos, pediríalle que nos informe de cal sería o órgano ou o trámite que hai que facer para que ese pleno que solicitou é igual, porque aparte xa me censuran no propio streaming de vez en cuando, que se corta todo, non se ve a Manolo Martínez, dá igual inda que non se me escuite, que máis dá. Entonces, sí, mire, usted pode estar de acordo... Xa sei que se levan armados a cabeza, pero bueno, a realidade é esa. Vamos a ver, levantamos a sesión. Eu creo que isto non doito a palabra que teño, non sei, de acordo co regulamento anterior, se non lle vale o actual. Teño... Non sei, a ver, usted utiliza o reglamento según lle vaya, non? Que me diga, e se non mo pode decir usted... Usted utiliza o reglamento según lle vaya. Usted fixo unha afirmación... Se me favorece o anterior, e se non o novo, e se non volvemos para atrás, porque vamos... Podo falar? Podo sualdo, utilizou o novo. Mire, vamos a deixar o tema, eu creo que lle contestei a pregunta, pode estar de acordo ou non, e se non repita, ou leva a juzgado, que é moi fácil. Bueno, eso xa todo chegará, que xa o fan ustedes. Xa vai ir usted a facelo. Mire, reitero... Levantamos a sesión. Vale, moi bien.